Bueno, pues boa tarde a todos e a todas, a corporación e persoas que nos acompañan no Salón de Plenos. Imos a dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno de hoxe 26 de setembro de 2024 e antes de comezar co desenvolvemento da orde do día, se os membros da corporación o teñen a ben, creo que sería bo que esta corporación fixese un recoñecemento póstumo a dúas persoas. En primeiro lugar a don José Luis García Casasnovas, que foi membro desta corporación, falecido no mes de agosto, e, como non, a Mercedes Álvarez, arquitecta municipal, que faleceu esta semana. Entón, si lles parece ben que conste en acta o recoñecemento da corporación municipal a estas dúas persoas e o pesar ás súas familias. Pasamos entón ao desenvolvemento da orde do día. En primeiro lugar, o primeiro punto, que a aprobación se procede do borrador das actas das últimas sesións celebradas, que foi ordinaria do 22 de xullo de 2024, que se non hai ningunha observación, dámola aprobada por unanimidade. Perfecto, queda aprobada por unanimidade, grazas. E o segundo punto é dación de contas das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión, ao cal tiveron acceso todos os grupos. Gracias. Pasamos ao terceiro punto, que é expediente de modificación de créditos 2/2024. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen: que se aprobe inicialmente o expediente de modificación de créditos número 2/2024 na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito, co resumo por capítulos que consta no expediente. Que se expoña este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia de Ourense por plazo de 15 días, durante os cales os interesados poderán examinarlo e presentar reclamaciones ante o Pleno. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Partido Popular, resérvanse para o Pleno PSOE, Bloque Nacionalista Galego e Ribeiro en Común. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Quenda en primeiro lugar para Ribeiro en Común. Ben, grazas, boa tarde a todos os que nos poidan estar seguindo na casa e sobre todo a todos os veciños e veciñas que hoxe están aquí no Salón de Plenos. Francamente, a mí polo menos me gusta e dá gusto, creo, cando a cidadanía se implica, ainda que sean algúns puntos concretos da orde do día, sempre bo, e eu creo que tamén é bo para os propios representantes. A valoración que nos facemos deste expediente de modificación de crédito semellante ás anteriores, para nós cabe recordar, quizáis, que algo que non se tivo en conta moitas veces e que se acusou o anterior goberno de que facía moitas modificacións de crédito. Cabe recordar que é unha ferramenta máis que as administracións teñen, os gobernos locais teñen, é totalmente legal. Recorda que os orzamentos son unha estimación e, polo tanto, é unha ferramenta de uso corrente e que moitas veces, insisto, na anterior legislatura hubo que moitas veces por parte da oposición escoitar críticas ao respecto. Nós, desde logo, non o vamos a facer. Para nós salientamos unha fundamental medida e coa que estamos a favor. Sen embargo, nos gustaría facer explicación. Primeiro, para nós chega tarde. O noso grupo de goberno de coalición da anterior legislatura, como sabes, xa o dixen en comisións, presentou no seu día, en 2022, un proxecto para xustamente o que hoxe é o xeto esta modificación, e a Xunta, unha vez máis, denegou ese proxecto. Estamos a falar da estación de bombeo situada entre as dúas pontes do ferrocarril e de San Francisco, e evidentemente cun agravo importante para a nosa veciñanza e para o noso medio. Insistimos sempre no mesmo, e hoxe salía a noticia, publicaban os datos do Consello de Contas de Galicia, donde ademais a Consellería titular de Aguas de Galicia, esa mesmo ente da Xunta de Galicia que leva o PP xestionando desde 2009 e que leva ano tras ano negándolle investimentos a Ribadavia con diferentes gobernos, con todos os gobernos, diría eu, desde 2009, ese mesmo ente de Augas de Galicia, hoxe sale o Consello de Contas de Galicia de 2022 e di que só executou de fondos europeos, que son os fundamentais nas comunidades autónomas, tamén no Estado, pero fundamentalmente nas comunidades autónomas, e non chega ao 20% de execución de fondos. Hoxe salía un político, un alcalde de Galicia, dicindo que pide que, se a Xunta non os vai a
a gastar, que polo menos yo destinen aos concellos. E eu, evidentemente, só podo suscribir esa afirmación, porque hai moito diñeiro sen investir en Ribadavia por culpa da Aguas de Galicia, insisto. Aguas de Galicia que nos debe diñeiro, entre outras cousas, porque en cada factura que cada veciño de Ribadavia paga ao mes, unha parte importante vai destinado a Aguas de Galicia, o que se chama o canon autonómico de Aguas de Galicia, e, sin embargo, nunca repercute, nunca devolve ese investimento, ese diñeiro que os ribadavienses lle dan a Aguas de Galicia en infraestructuras tan básicas como as que nesta modificación de crédito o Concello de Ribadavia ten que pagar en exclusiva, sin a colaboración de outras administracións. Nos apoiamos ao goberno nesta modificación e nesta medida, pero nos parece injusto, nos parece moi injusto que o Concello teñamos que destinar esta cantidade de diñeiro o que nos impide leválo a outras cousas. Bueno, isto é así, é dicir, é o efecto mariposa de que se unha administración que ten competencias en residuos, que ten competencias en tratamento de aguas e que ten competencias no que é todo o círculo da auga, non nos colabora con o noso Concello, o Concello ten que, por desgraza, pagar en exclusiva isto. E unha segunda cousa, esta modificación de crédito tamén deixa ver a luz algo que nos dixemos tamén en comisións e o levamos dito todo o ano, que é que estas modificacións, ademais, como xa dixen, son ferramentas de uso do goberno. Antes, e xa me anticipo a un punto importante deste pleno, o digo pola asistencia da xente do teatro, a que de novo agradezco que estean aquí, que a modificación de crédito se pudo ter feito antes. Por exemplo, se pudo incluir as facturas que se deben á Escola de Teatro, se pudo ter feito antes, se pudo ter feito en primavera, se pudo ter feito antes do verao e, evidentemente, non se fixo. Non se fixo, insisto, porque xa hubo varias modificacións de crédito. Bueno, unha anterior importante, mellor dito, con varios epígrafes. Entonces, dito de outra maneira, nós estamos a favor desta modificación, pero creo, desde o noso punto de vista, que chega tarde e injusta porque o ten que pagar en exclusiva a Ribadavia cando a competencia é de Aguas de Galicia. Grazas. Moitas grazas, quenda para o BNG. Bueno, pois moi boa tarde aos compañeiros e a toda esta xente que hoxe nos acompaña. Por suposto que decirlles que as reivindicacións seguro que son xustas as que traen hoxe aquí. Despois falaremos dese tema en outras mocións. En canto a este punto, o que se dixo é moi verdade. Estamos falando de unha modificación orzamentaria que vai a 158.000 euros, dos cales 111.000 se van dedicar á limpeza e reparación da EVAR, que é un tema importante que hai que facer, porque é unha estación de bombeo de aguas residuais que ahora mesmo que necesita un arranxo. O máis indignante é de onde se retiran os cartos para facer esta modificación. Claro, se dirá, non se gastaron, non temos, porque van de prazas vacantes de policía, van de prazas vacantes de porteiro aguacil, van de retribución complementarias dese aguacil, pero os dous puntos que as nos parecen máis indignantes é de que hai unha nave que se lle prometeu ao GES e que teñen ahora mesmo, non teñen unha nave decente para estar o noso GES, outra promesa que nunca chega, e outra partida tamén moi importante que se retira, que ven aquí, é o abastecemento e saneamento de Agroba as Chabolas. En comisións, claro, se nos explicou que se retiraba porque non se ia a gastar. Claro, non se ia a gastar porque, según se nos explica, é que primeiro había que actualizar os prezos, que xa se fixo. Despois que o proxecto era do 2015, como é verdade que nos o temos visto, pois que agora que se explica que hai que facer outro novo, pero, sin embargo, se nos prometera a todos no 2023 pois que eso iba a chegar. Entonces, concordo co compañeiro que Ribadavia ten un problema moi grave de saneamento e abastecemento.
que estamos vendo casi a diario que se fan vertidos ao río en diferentes zoas, e aquí, como tamén se dixo, a Augas de Galicia, que efectivamente nos cobra a todos os ribadadienses e a moita xente, ese canon de agua, pois está totalmente ausente. Nos tendémolle, como noutros temas, a man a este goberno para ir falar con calquera administración e pedirlle axuda, porque vemos que estamos olvidados. Na Xunta de Goberno da Diputación, onde tamén está o noso alcalde, reparten cartos a moitísimos concellos para moitas cousas, pero Ribadavia sempre é a gran esquecida. Entón, concordamos en que hai que facer esta modificación orzamentaria, pero non nos gusta, evidentemente, que se deixen de facer outras cousas que tamén son para Ribadavia moi importantes. Moitas grazas. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, boa tarde a todos e a todas, os asistentes a este plenario. Como comentamos en comisións, pois os gastos correntes compartímolos, a fórmula, xa que hai moito que pagar nun concello, pero a reflexión que hai que facer pois é a seguinte, e hai que salientala, que teñen máis inversións, máis ingresos que nunca. E non se pode estar sempre co mesmo discurso de que o goberno anterior pois que deixou pois unha mala situación económica no concello, porque é moito peor a que tivemos que vivir outros gobernando en diferentes legislaturas. Explícome, hai un plan único da Deputación que outros non tiñamos de 200.000 euros anuais máis 50.000 euros que se aprobarán este venres no pleno da Deputación. E recordar tamén a amortización da débeda de 400.000 euros que suman un total de máis de 600.000 euros anuais que outros gobernos non tivemos. O que xa sabían é que os gastos sempre superan aos ingresos, aínda así, tendo máis ingresos, pois, por iso que o PSOE nos gastos correntes estamos de acordo que hai que pagar facturas, proveedores e demais, estamos de acordo. En canto ao tema da parte que afecta a EDAR, pois estamos de acordo que hai que resolvelo, pero non en que o pague o Concello. Hai unha débeda histórica, como dicen os compañeiros de Augas de Galicia, que non reverte neste Concello. E si en outros concellos pois de moi cercanos. E o que parece mentira que sendo dos mesmos partidos, as institucións, pois que as administracións que non sacaden, que sacaden menos inversións que outros sacadamos a base de protestar na Deputación, como sacadou pois a ponte a pasarela da Foz, 2 campos de fútbol, un compromiso, un convenio co tema da auga, e nada, falando desto, agora a Xunta de Galicia volve a desentenderse, por iso temos esta modificación hoxe en pleno. Leva un ano e medio e non consiguen nada importante para Ribadavia. Estamos de acordo coa necesidade, pero creo que hai que apretar máis as administracións e, sobre todo, se son afíns e que teñen fío directo con elas. Por agora nada máis. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Popular. Hola, boa tarde a todas e a todos. Voume centrar no que é na modificación de crédito, que é a 2/2024, por un importe total de 158.482 euros con 71 céntimos, e que se destina basicamente a modificacións que tenemos que realizar, porque, como ben dixo alguén que interviu neste pleno xa, o presupuesto é cambiante, é unha estimación, e a veces hai modificacións que hai que realizar ao longo da legislatura. A primeira e a máis importante é para reparar a EVAR, que é a estación de bombeo de aguas residuais que está situada na rúa Extramuros, que aparte de que leva moitos anos xa verquendo auga cando se avería o río Avia, temos problemas de sentido, temos problemas de cheiros, entón hai que cometer unha reparación urxente que importa un total de 111.482 euros. Tamén temos que dotar unha partida de maquinaria, instalacións e utillaxe, aumentar en 15.000 euros por diversas reparacións que se fai a maquinaria do Concello, 15.000 euros en servicios de telecomunicacións e 2.000 euros para prima de seguros por incrementos que se produciron durante este ano. Estes cartos salen de partidas non baixas parciais, de outras partidas, que son de gastos de personal,
personal que xa non está no Concello, por exemplo, a Policía Local e o Alguacil, como ben apuntaban antes, por un total de 29.301 euros, e de investimentos reais por un total de 129.180 euros. Esta cantidade sale, efectivamente, do proxecto de abastecemento de agua potable para a Groba de Chabolas, que non podemos executar este ano porque o proxecto presentado á Xunta de Galicia, Augas de Galicia, xa elaborado fai máis de 10 anos neste Concello, non cumple os mínimos establecidos a normativa actual. Ese proxecto hubo que modificalo, está en redacción, supoño que neste mes de outubro que entra o principios de novembro, xa o teremos aquí no Concello para poderlo remitir novamente a Xunta de Galicia e poder desenvolver xa esa obra tan necesaria para os vecinos de Groba de Chabolas. O protocolo coa Xunta de Deputación están asinados, é simplemente presentar este proxecto e dotar novamente unha partida para o exercicio 2025 para poder acometer a obra. Pero claro, este ano non se vai facer e por eso temos que acometer a EVAR e aproveitamos esa partida para facerlo. Sin máis, moitas gracias por os votos que has a favor e por as abstencións. Moi ben, moitas grazas. Si queren unha segunda quenda. Non? Moi ben, pois pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 5. Vale, queda, polo tanto, aprobada a modificación de crédito. Pasamos a continuación, si lles parece, o punto 4 e 5, como son sobre a mesma materia, os debatimos de xeito acumulado, e simplemente facer unha aclaración respecto ao que comentábamos que falamos onte polo tema da necesidade de maioría absoluta, dicirlles que exclusivamente para o punto 5, para o que se necesita maioría absoluta, para o punto 4 non. O punto 5 necesita maioría absoluta porque é unha modificación de uso do solo e, polo tanto, é unha modificación do plan xeral e require ser aprobada por maioría absoluta. Entón, se lles parece, debatimos, como dicía antes, de modo acumulado estes dous puntos e despois votarémoslos por separado. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen: solicitar da Consellería de Educación autorización para proceder á desafectación da planta baixa do edificio anexo a CEIP Plurilingüe Ribadavia, anteriormente de uso escolar, titularidade do Concello de Ribadavia, coa intención de destinar o mesmo a servicios de interese público. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol PP, resérvanse para o Pleno, PSOE, Bloque, Ribeiro en Común. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen: modificar o uso previsto no Plan Xeral de Ordenación Municipal para o local que actualmente forma parte do CEIP Plurilingüe Ribadavia, situada na planta baixa de edificación, referencia catastral 9313112, NG 7803S, Rúa Carballiño 25, de uso dotacional clase educativo a uso dotacional clase asistencial categoría 5. Publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e comunicar o acordo á Consellería competente en materia de urbanismo. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol PP, resérvanse para o Pleno, PSOE, Bloque, Ribeiro en Común. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Bueno, estas dúas mocións, fundamentalmente a 4, de novo, é un novo exemplo de que a Xunta, máis que colaborar con moitos concellos, desde logo co de Ribadavia non o fai, é un impedimento e é un obstáculo para o que debería ser o futuro de Ribadavia, non? Estamos a falar que despois de varios avisos, de varias advertencias de varias familias, en maio, no mes de maio, cando se publica a lista provisional da Galiña Azul, semella que vai haber moita demanda e pouca oferta, e a realidade é que xa a principios de xuño sabemos que hai 10 familias con posibilidade de quedarse excluídas. Veu varias veces ao Pleno por parte de diferentes grupos, eu creo que por parte de todos houve preocupación, houve interese. A resposta do Goberno, tanto en xuño como en xullo e durante todo o verao,
foi de cautela e de optimismo, dicindo que se iba a resolver, e chegou o curso, comezou o curso, chegou setembro, e a realidade é que non fixeran absolutamente nada. A realidade é que neste momento hai 10 familias que están excluídas dese servicio que é básico para a conciliación, é básico se queremos que Ribadavia teña algún día futuro e poida ser un sitio onde poida vir a xente a vivir, a traballar e a construir a súa vida, e desde logo no lugar de ser algo atractivo, un lugar atractivo para moita xente que vive cerca, que vive en Ourense e que se plantea por cuestións de vivenda e de servicios que Ribadavia pode ser atractivo para vivir, na realidade, unha vez máis, e de verdade, sin ánimo de polemizar, pero que é a realidade, son datos demasiado objetivos para edulcoralos, a realidade é que a Xunta, unha vez máis, nos deixa tirados a Ribadavia. E, evidentemente, as familias se teñen ou que buscar saídas individuais noutros municipios ou, evidentemente, deixar ao Concello que se busque unha solución unilateralmente. E digo unilateralmente porque este é o obxecto destes dous puntos. Temos que, con recursos propios, á espera de se nos conceden ou non unha subvención, salir con un parche, que é, na realidade, un parche, nin tan siquera unha ampliación da actual Galiña Azul, non é unha mellora do edificio, algo que vai a quedar, sino un parche noutro edificio, nun anexo, a uns cuantos, con unha distancia considerable, e algo que, xa temos experiencia nese anexo, moitas obras que se fan aí, despois non se usan ben. Ao que vou, desde o noso punto de vista, evidentemente, non nos vamos a poder opoñer a este cambio de uso, non nos vamos a poder opoñer a este parche, pero hai que chamar as cousas polo seu nome. Isto non é a solución. A solución hubiera sido cando, en decembro de 2020, este mesmo pleno aprobou a desafección do antigo Colexio da Alameda pechado pola Xunta e se destinou e se lle ofreceu e se lle entregou á Xunta para que fixera ali a ampliación e a nova Galiña Azul, con máis plazas. Ese era o futuro e iso era a solución. Estaba orzamentado xa os orzamentos de 2021, a Xunta aprobou 500.000 euros, quero recordar, para ese edificio, para esa obra, e non sabemos, e aínda non se deu ninguna explicación, nin por parte do PP local, nin por parte da Xunta de Galicia, de que pasou con eses 500.000 euros, a que se destinaron, a donde foron, e por que non foron a ese edificio, porque non acabaron en outra infraestructura, en outro edificio, pero para o mesmo obxecto. Non temos ninguna explicación. Ben, deses barros, estes lodos, desas malas xestións, estes problemas. Non é certo que isto sexa un problema novo, en absoluto, pero é certo que con esta virulencia, con estes datos, si é novo. En todo caso, como oposición responsable que somos, eu creo que non nos podemos opoñer. Eso sí, queda reflexión para esta legislatura, e o digo con toda honestidade. Se a Xunta non nos vai dar máis que problemas, o mellor Ribadavia o que ten que facer é a súa propia gardería municipal con recursos propios e, evidentemente, sin ter que pagarlle máis á Xunta de Galicia se ao final todo cae sobre nós. Salirnos da Galiña Azul, inda que, desde o noso punto de vista, creo que o mellor sería que a Xunta colaborara con Ribadavia como un concello máis, e máis se cabe se somos a capital comarcal, e aquí, evidentemente, moita xente non só vive, sino que moita outra traballa e trae os seus nenos á escola vivindo noutros municipios, co cal, con máis razón, a Galiña Azul e a conciliación en Ribadavia debería ser unha prioridade para a Xunta, pero, bueno, así estamos. Grazas. Grazas. Quen dá para o BNG? Ben, gracias. Non vou a repetirme moito, non que sexe diso, porque somos moitos grupos a falar, pero sí que quero deixar claro unha cousa, que conste que este problema, concretamente nós, comentámoslo aquí neste pleno, no mes de maio. No mes de maio, veciños viñeron a nos decirnos que había familias que iban a quedar sin plaza. Nos comunicámoslo aquí, informósenos que era certo, e nos ofrecimos a nosa axuda para colaborar en todo o que puidéramos. O Concello en todo momento dixenos que non había problema, que iban a solucionar, ata que no mes de setembro nos encontramos con que faltan 10 plazas para nenos. Entón, non vou repetirme moito máis porque
vamos falar deste tema depois na moción da Galiña Azul. Estamos de acordo en que é un parche isto, e o que queremos preguntar neste momento é varias cousas que son importantísimas. Primeiro, a subvención que está concedida para este ano é automáticamente prorrogable para outros anos, ou cada ano vamos ter que depender esas plazas de se hai demanda ou non hai demanda. Segundo, a Galiña Azul e o punto de atención á infancia van a estar separados por sempre, en algún momento vai haber proxecto de unión, van a estar cada un nun punto. Terceiro, na subvención está contemplada a contratación de persoal. Cuarto, e máis importante, por que este punto de atención da infancia non pasa a ser competencia de Consellería de Política Social, que sería o importante, o que garantiría o servicio? Porque se algún ano non hai subvención, isto hai que dicilo, o punto de atención da infancia non se podería abrir. Sempre é moito mellor que dependa da Consellería a que dependa do propio Concello por financiación. Nada máis. Grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Ben, pois, bueno, o PSOE creemos que isto xa é un despropósito, que o desprecio da Xunta de Galicia, do Partido Popular a Ribadavia vai en aumento. Creemos que o comportamento cos grupos non é o correcto, a desinformación é absoluta. Non temos información máis de que, como digan os compañeiros, que en maio nos din que non iba a haber problema con estas 10 familias que se quedaron sen praza. Onte nos chama o alcalde para dicirnos que sí fai falta a maioría no plenario, algo que xa advertimos o Partido Socialista en comisións, porque xa aconteceu en 2020 cando se desafectou o Colexio de Alameda. Avisamos e os grupos da oposición si nos reunimos que era o máis correcto. Era o mínimo que esperábamos, unha chamada para reunirnos co alcalde e falar da situación. Os grupos nos reunimos e propoñémoslle ao alcalde o compromiso para estes votos a prol de estar presentes na xuntanza que se manteña coa conselleira para demandarlle pois unha partida, unha inclusión nos orzamentos, como se prometera cando gobernaron, do importe que sexa, daquela eran 500.000 euros, que desapareceron, e eso, queremos estar presentes nestas xuntanzas que se manteñan coa Conselleira de Benestar para participar destas demandas. Moi ben, grazas. Quenda para o Grupo Popular. Sí, gracias. Boas tardes a todos. Bueno, a verdade, non tiña intención de intervir moito, porque, bueno, xa se viñeron as comisións que normalmente as dúbidas que se poden plantexar, pois aí é un bon momento para presentalas. Isto simplemente é un trámite previo que é obligatorio facer para precisamente establecer a solución que todos desexamos para esas 10 familias. É dicir, cando vos tuvestes o coñecemento da necesidade de algunhas familias que van a quedar sin plaza, nós tamén, e eso que non fixemos nada é totalmente mentira, é dicir, nos puxémonos a traballar no momento. De feito, tuvemos, bueno, en este caso o alcalde, tuvo varias reunións con técnicos da Consellería, viñeron aquí un par de veces a mirar, e entre todos, pois, a mellor solución nos dixeron que era esta, polo menos a máis rápida, para poderlle dar solución a estas familias. Tomouse a decisión de construir un PAI no anexo do CEI plurilingüe de Ribadavia, en eso estamos. Sí que é certo que, bueno, que nun principio, porque como xa levamos tempo traballando nisto, sí que pensamos que sería antes, pero, bueno, obviamente todos sabemos que a relación ca administración non vai todo rápida que nos gustaría en todos os momentos, e se retrasou un pouco que a subvención, e non vai estar tan rápido como creíamos no principio, pero nunca dixemos que sería a principios de curso, é dicir, sempre falábamos de que sería un pouco empezado o curso. Entonces, é certo que, bueno, despois tuvemos todos sabedes o problema que porque non o da maioría absoluta non o contemplábamos hasta ese punto, pero, bueno, creo que o alcalde xa vos informou. E isto simplemente é un mero trámite para eso, non é nada máis. Ben, gracias. Segunda quenda, Ribeiro en Común. Sí, fui apuntando, non tiña pensado tampouco intervir a segunda, pero moi breve, moi breve. Cando a oposición decimos que non fixeron nada, o decimos en base a unhas expectativas. As expectativas non as xeneramos nós, as xenerou o propio goberno, como dixo Xurxo e dixo Noelia,
cando nos plenos anteriores ao verao, en todos, se dixo que este problema se iba a resolver. En todos. Esa expectativa non a xeneramos nós. Nós non buscamos a polémica gratuitamente, en absoluto. O que si nos chamou a atención, ou polo menos ao noso grupo, foi que antes do verao viñera o Conselleiro de Educación xustamente as instalacións do CIP onde se vai a instalar este PAI, e as fotos estaban moi ben, as melloras están ben, pero eran as que necesita o propio centro e que leva tempo demandando a dirección, e pouco máis. E este problema, nós non sabemos se o Goberno lle planteou o Conselleiro, se o que necesitamos Ribadavia, e a proba é que cada vez hai máis gastos neste municipio, hai máis necesidades, e a cooperación de outras administracións continúa sen chegar, é cooperación da Xunta de Galicia. O sea, que ven un conselleiro aquí, se fai a foto e presume dun investimento, pero aquí se nos oculta a todo o mundo que hai un problema na Galiña Azul que ten difícil solución e non se lle plantea a este conselleiro: oiga, señor, vostede é o conselleiro, é o titular desta infraestructura. Surdiu este problema, queremos un compromiso para facer isto, obras no verao. Facemos un pleno extraordinario, todos os grupos íbamos a estar a favor, todos os grupos íbamos a votar, e isto mellor, en vez de irnos a xaneiro de 2025, se houbera resolto antes. Non digo xa a principio de curso, pero quizáis en outubro. E isto non é o que sucedeu. E isto, oye, poden dar as voltas que queiran no goberno, pero non é o que sucedeu, se podía ter feito e non se fixo. Daí a nosa incomodo. E por eso temos, e creo que é honesto decilo, para que a xente tamén o saiba. Mais alá diso, chegamos tarde mal e arrastro. Evidentemente, creo que ninguén vai a votar en contra porque non é o que está nos nosos cabales, pero nos dá rabia porque este problema, como xa dixen antes, se podía ter evitado xa en 2020. Grazas. Moitas grazas. Benega. Sí, Mariluz, non sei se traballaches moito ou pouco, creote, cando dices que traballaches moito, o que sí que sei é que non houve solución para este problema. Eu falo, como dicía o Brais, pois en base a expectativas. Repito, como se dixen outras veces, vos cando ganastes as eleccións, ganástelas cunha campaña electoral na que prometistes 1000 veces que Ribadavia iba a ser Baviera ou Rotterdam gracias ás inversións que ibades conseguir. E ahora estarme dicindo que é unha subvención que non destes conseguido para algo tan básico como é que meniños teñan onde ir á escola. Repito, pois se non entendestes. Non entendestes? Vale. Non, porque ibades conseguir un montón de subvencións e agora non hai subvención para que os nenos teñan escola. É curioso. Aparte, tes un concepto, perdona que te diga, tes un concepto de comezo de curso moi curioso, porque estamos falando do mes de xaneiro. É máis final de curso que comezo de curso, xaneiro. Supoñendo que a subvención vaya todo en orden, que as obras vayan en orden, que xa sabemos como van as obras. O sea, que podemos dar por descontado de que este ano non vai haber escola infantil, non vai haber PAI. Eso podemos apostar aquí o que sea diante de calquera. Outra cousa, as preguntas que fixen, como é de costume, non se me resolveron. Non sei se queres que a faga outra vez, de respondelas. Por que non pertenece este PAI á Consellería de Política Social? Vai depender cada ano da subvención que abra este PAI? Vai estar esa subvención, vai estar incluída a contratación de profesorado ou de traballadores? E se vai estar sempre o PAI separado da Galiña Azul, ou se hai algún proxecto tendes en mente ampliar a Galiña Azul como se teña prometido en cantidad de ocasións. Gracias. Ben, pois non sei, non me vou repetir co que din os compañeiros, pero non se ve que traballarades tanto. Cando levamos falando deste tema desde maio, a partir de maio e xuño, pois se acabaron as conversas cando eran en comisións. Consideramos que a Alameda non se pechou para estar de almacén, que hubo unha promesa dunha ampliación dunha Galiña Azul con uns 500.000 euros de orzamentos da Xunta de Galicia, mentres vostedes gobernaban. As prazas da Galiña Azul son responsabilidade, por suposto, da Xunta de Galicia, pero ten que demandalas o goberno que este de turno. Nos parece unha improvisación facer outras obras no edificio anexo do CIP e crear tamén un PAI é unha
é un despropósito, porque é separar aos nenos e nenas, non sei de que franxas de idade, creo que comentaron de 0 a 3 anos, do edificio da Galiña Azul. Está dicindo que o concelleiro do Partido Popular que lles pasou a todos, sí, incluído a él, eu recordo perfectamente como nos chegaron as protestas, algo que vivimos todos os que gobernamos, polo tanto, hai que demandarlle a Xunta de Galicia e facer os deberes antes. Entón, por eso lle pido ao alcalde un compromiso cos grupos, un compromiso aos grupos para poder asistir, para poder demandar, pois asistir a estas reunións, a esas xuntanzas coa conselleira, porque é algo que nos afecta a todo Ribadavia, non aos grupos políticos, sino ás familias dos nenos e nenas que se quedan fora cada ano. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Grupo Popular. Sí, no, simplemente, porque creo que xa está todo, pero que dicir, eu a veces teño dúbidas incluso do que digo, dicir, que dixemos que en ningún momento, a primeira opción que en ningún momento iba a ser a principio de curso, que sempre contábamos que sería máis adiantado, e que a subvención non é que a subvención témola, pero saliu outro día, máis tarde do que se contaba. En ningún momento dixen que non tiñamos a subvención ni nada. Por iso que non sei, ao mellor penso unha cousa e digo outra, pero... Que os pais piden a subvención tarde... No, claro, que a liña de subvención saca a Xunta, é dicir, sacan a eles, non a sacamos nós. É dicir, refíreste a eso, é dicir, non decidimos nós cando a liña para a creación dos pais sale. Ben, moitas grazas. Antes de pasar a votación, vou facer uso do meu turno de peche para aclarar varias cuestións ao respecto, porque ao final eu creo que primeiro para responder as preguntas que formulou Xurxo, porque evidentemente transparencia toda e responder a todo o que se nos pregunta. Sí, correcto. Porque non pertence á política social, o PAI esta liña de axudas que sae é unha liña de axudas para concellos destinada a habilitación de puntos de atención á infancia ou escolas infantís municipais. Entonces, é unha instalación que vai a ser de titularidade municipal, por eso, entre outras cousas, hai que solicitar a desafectación do edificio. Outra cuestión tamén, que se falaba antes, falábase da visita do Conselleiro de Educación, nada ten que ver unha cousa con outra, porque isto estamos falando dunha liña de axudas de política social, da Consellería de Política Social. Despois, preguntábase se a subvención inclúe os gastos de persoal. Pois sí, claro, aí a subvención ten dúas partes, ten unha parte para obra e unha parte para mantemento do punto de atención á infancia. De feito, poden consultar a orde de subvencións, que esa é outra cuestión tamén que hai que matizar, porque se fala de que non se fixeron as cousas en tempo e forma. Claro que se fixeron en tempo e forma. Este Concello, no momento no que se convoca a liña de axudas para poder acudir á construción deste tipo de instalacións, automáticamente tiñamos xa listo o proxecto, que era o traballo previo que había que facer, unha redacción dun proxecto, tiñamos listo o proxecto e presentámolo a esta liña de axudas, que é o que nos vai a posibilitar construir un punto de atención á infancia e, ademais, dotalo de persoal e mantelo no tempo. E vai a ser municipal, con eso yo respondí a pregunta, e si vai a continuar separado a instalación física do PAI da Galiña Azul. Home, de momento sí, evidentemente, van a estar en dous edificios separados. Está a Galiña Azul, unha escola no edificio que vostedes coñecen, que ten unha capacidade para alumnado que a día de hoxe está cheo e por eso quedaron 10 persoas sin plaza, e o que intentamos é solucionar ese problema de 10 persoas que quedan sin plaza. E máis, como vostedes saben, teñen o proxecto que poden consultar, o PAI consta, vanse crear un punto de atención á infancia con 20 prazas. Nos entendemos que con estas novas 20 prazas que se van a engadir ás prazas existentes na Galiña Azul, pois o problema ou a demanda vai quedar resolta entendemos que durante unha temporada, a lo menos, ojalá fose necesario crear moitísimas máis, que eso sería un bo síntoma de que vai medrando a poboación, de que hai dinamismo, de que a xente nova anima a ter familias. Eso sería unha grandísima noticia para Ribadavia, que se queden escasas estas 20 prazas que vamos a crear. Pero, dende logo, cos datos dos últimos anos, entendemos que estas 20 prazas, de momento, van a ser suficientes. Entón, en tanto isto continúa así, pois evidentemente, eses dous edificios están separados.
separados, están físicamente separados. Un estará no colexio, no edificio anexo o CEI Plurilingüe de Ribadavia e o outro no edificio que está hoxe actualmente a Galiña Azul. Compromiso cos grupos para acudir a reunións coa conselleira. Cando teñamos unha reunión non hai problema ningún en que me acompañe calquera, non teño ningún tipo de inconveniente. Evidentemente, o traballo previo xa está feito, nos xa presentamos a documentación, estamos pendientes de que se resolva o procedimento. En cuanto se resolva o procedimento, empezaremos a obra e intentaremos poñer o punto de atención á infancia en funcionamento o antes posible, tal e como plantexamos en todo momento e dende un principio. Que é o que temos que facer nós como Concello e como Goberno? Garantizar os servizos. E para iso traballamos. Evidentemente, pode haber solucións que gusten máis ou menos, pode haber solucións que se entendan en función do punto de vista como máis ou menos óptimas, pero nós, dende logo, o noso compromiso é e ten que ser garantizar o servizo á cidadanía, e para iso é para o que traballamos. Polo tanto, pois espero ter resolto as súas dúbidas e agora pasamos á votación. Vamos a votar en primeiro lugar o punto cuarto, que é a aprobación da petición de autorización previa a Consellería de Educación para a desafectación do baixo. Me gustaría que se confirmara o que non foi falta a maioría absoluta no punto 4. Sí. É así, non? Sí, Francisco. Sí. É solo a maioría absoluta é necesaria únicamente para o punto quinto. Digo para que despois non hasa malos entendidos. Grazas. Exacto. Bueno, pois, por lo tanto, votamos o punto cuarto en primeiro lugar, que é a aprobación da petición de autorización previa á Consellería de Educación. Votos a favor? 6 votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, 5 abstencións, queda, polo tanto, aprobada. E agora votamos o punto quinto, que é a aprobación do cambio de uso urbanístico de baixo anexo ao CEI Plurilingüe de Ribadavia, que este sí que require, como se falou antes, maioría absoluta. Por lo tanto, para este pido votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Moitas grazas. E pasamos agora ao punto sexto, que si lles parece aos grupos, o punto sexto é moción de Ribeiro en Común para que o Concello busque solución á dirección da Escola Municipal de Teatro, e si lles parece aos grupos debatiríamolo de modo acumulado co punto octavo e votalo despois por separado. As dúas... Pola miña parte, sí. Pois, se estando de acordo os grupos propoñentes, facemos así. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte ditamen coa emenda engadida na sesión, que o Concello de Ribadavia chegue a un acordo coa actual dirección da Aula de Teatro de Ribadavia, que se convoque a todos os grupos municipais a reunións e se chegue a unha posición de consenso entre as partes. No caso de non chegar a un acordo coa iniciadora da escola actual directora, que se inicie un procedimento de contratación público. Sometido a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común e Bloque, resérvanse PSOE e Partido Popular. A Comisión Especial de Contas, en sesión de 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte ditamen: a creación dun Consello Escolar onde estean representados todos os membros da comunidade educativa teatral e que sexa órgano consultivo preceptivo ante calquera decisión que afecte a aula de teatro. Dotar a aula de teatro un orzamento anual estable, suficiente e plenamente executado, garantir que ninguén demandante deste servicio quede sen plaza. Sometido a votación a proposta, obténtese o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o Pleno PSOE e Partido Popular. Grazas, señor secretario. Quenda en primeiro lugar para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Intentarei ser bastante, resumir bastante, porque, creo que hai dous grupos que vamos a abordar a mesma cuestión. Hai bastante xente que se acercou hoxe aquí para seguir con preocupación o que está sucedendo na Escola de Teatro, e eu creo que é unha proba máis, e o decíamos xa en agosto, o noso grupo propuxo e lle pediu ao Goberno que fora sensible a unha demanda importante do alumnado da Escola de Teatro, unha Escola de Teatro que empezou fai anos e que ano a ano foi mellorando, foi aumentando en alumnado, foi aumentando en nivel e evidentemente foi tamén aumentando en orzamentos e en gastos. Gastos que, cando desde o noso punto de vista falamos de cuestións de cultura ou educación, na realidade son investimentos, non? Investimentos nunha sociedade mellor, investimentos nun pobo mellor,
investimentos ao final nun futuro mellor para a nosa vila, para o noso municipio e tamén para a nosa comarca, porque este é outro dos servicios que orgullosamente deberíamos estar os veciños de Ribadavia, presta ao noso municipio, presta a nosa institución, pero é para toda a comarca, porque o de ser capital non está só ben para un eslogan, non está ben só para un lema, non está ben só para a propaganda, está tamén ben para exercelo diariamente, a veces con esforzos económicos, pero creo que desde o noso punto de vista vale a pena. E nos creemos, e polo menos así o intentamos sempre, que os gobernos, inda que sean transitorios, deben ter sempre a vocación de diálogo, a vocación de consenso, a vocación de saber rectificar a tempo, e desde o noso punto de vista creo que ainda estamos a tempo. Poucas veces, e o digo con franqueza, en algunha cuestión da auga, en algún núcleo que estaba con problemas de algún tipo medioambiental, ou moi poucas veces este pleno se viu con tanta participación. E levo aquí desde 2015 e polo menos desde ese ano poucas veces. O cal nos dá unha mensaxe aos demais representantes, estean no goberno ou estén na oposición, de que este tema é importante para unha boa parte da sociedade, para unha boa parte da sociedade que se toma molestia de vir a este pleno e a decir aquí estamos e nos gustaría que as nosas peticións foran atendidas. E iso é cando eu creo, cando digo que eu creo que os gobernos, sean das cores que sean, deben ser permeables e deben ser capaces de dialogar e rectificar a tempo. Eu, desde logo, en nome de Rebelión Común, é o que pido, que eu pido ao goberno, que ainda estamos a tempo, nos gustaría que se rectificara, vai a ter o noso apoio se se quere facer modificacións orzamentarias para darlle maior participación, maior orzamento e subir, sobre todo, continuar nesa escalada de subirlle o nivel a aula de teatro como así estaba facendo estes anos, seguiren aumentando o alumnado. E algo tamén importante, se desde o noso punto de vista o goberno se pecha en banda e non quere de alguna maneira rectificar, nós o que si pedimos, e o dixemos en comisión, se foi unha engádega a moción que presentamos o 26 de agosto, nos gustaría que, en todo caso, a dirección saíra a concurso e darlle a oportunidade a todo o mundo, de maneira aberta, cun orzamento que merezca a pena. 18.000 euros é certo que non é moito. Para algúns pode parecer moito, para outros pode parecer pouco. A cuestión orzamentaria sempre é subjetiva. Pero a realidade é que, se queremos calquer servicio, queremos seguir aumentando o seu nivel, fai falta investir máis diñeiro. Iso é así. Non podemos xogar a demagoxia e o populismo de dicir que aquí todo o diñeiro chove e cae do ceo. Non é así. Pero para darlle un bo servicio, para reforzar unha escola que, visto hoxe o pleno, ten moito apoio social, o pobo de Ribadavia, unha boa parte está detrás, non só os que están aquí, sino outra moita xente apoia estas reivindicacións e, polo tanto, nos creemos que, se iso é así, deberíamos todos, en conxunto, apostar por aumentar ese orzamento. E o digo, e xa non o gardo para o turno de réplicas, porque xa o dixen en comisións, e o digo porque se pode dicir que hai moitas facturas sin pagar. Desde o noso punto de vista é unha excusa. E unha excusa, entre outras cousas, porque esas facturas, esa ferramenta de pagar atrasos nos concellos sempre existiu, sempre. O dixen antes que unha das ferramentas é a modificación de crédito. Pero digo máis, tampouco se di, por parte do goberno, como excusa, que, evidentemente, hubo un remanente de crédito anterior, se deixou de pagar un crédito aos bancos importante, e ese remanente se destinou, entre outras cousas, a pagar facturas, sí, pero tamén a aumentar outras partidas que o goberno quixo. Por exemplo, as festas. Se aumentou as festas en 20.000 euros a festa do Portal, nunha cantidade parecida a Feira do Viño, e todas as festas se aumentaron. E a nós nos parece lexítimo, pero nos parece que
os gobernos e os políticos debemos ser honestos e decilo. Non nos queremos destinar máis dinheiro a festas e menos a cultura. Para nós, desde logo, non é a nosa visión de ver as cousas. Creo que as festas é algo, está ben, pero é efímero, e a cultura persiste, a cultura traspasa xeracións e a cultura fai semente dun pobo máis libre, un pobo máis feliz desde o noso punto de vista. Agardemos que se rectifique. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o BNG. Ben, gracias. Antes de defender a nosa moción e incluso a moción de Ribeiro en Común, que co seu permiso facemos nosa tamén, queríamos facer unha serie de consideracións a respecto de que pasou os últimos meses coa aula de teatro. Facémolo, ademais, da premisa básica de que a aula de teatro debe permanecer como está e, ademais, é viable, tal e como se ven realizando a esta hora. Primeira consideración. A continuidade da aula de teatro non ten en absoluto un problema económico ou financiero, en absoluto. Negámoslo rotundamente, explicarémoslo. A pesar de que algúns concelleiros e concelleiras, de maneira pouco elegante, se ocuparan de estar por aí por o pueblo dicindo que era unha ruína, de que era un gasto inútil, que non aportaba a nada a Ribadavia, etc. Estamos, polo contrario, ante un problema que é un cambio de modelo na xestión cultural en Ribadavia. É dicir, temos cartos para a cultura, pero decide emplearse noutro tipo de cultura, o cal non compartimos, evidentemente. Segunda consideración, o Concello de Ribadavia, o Goberno de Ribadavia, vende a adxudicar a nova aula de teatro por 18.000 euros. Non vamos a entrar tampouco en que nos parece pouco elegante que, mentras hai un conflicto aberto, mentras hai un alumnado totalmente descontento, pais e nais descontentas, débedas por cobrar e un conflito laboral aberto, pois o Concello negocia con outras partes a espaldas do alumnado. Non vamos a entrar neso de momento. Pero, botando un cálculo rápido, o que podemos sacar destes 18.000 euros é que o Concello vai invertir a cantidad de 0 euros na aula de teatro, porque se sumamos gastos e ingresos, dá 0 euros. É dicir, botando unha conta rápida do que pagaron os alumnos de matrícula, pois chegase aproximadamente esa cifra de 18.000 euros. É dicir, o Concello non vai gastar nada. Estamos ante o cambio nun modelo de xestión cultural. E vai dicir o alcalde, seguramente, é que nós non sabemos con que matrícula vamos contar cada ano. Bueno, eso evidentemente nin vos nin ninguén, pero o Instituto de Ribadavia tampouco sabe que matrícula vai ter para o ano que ven. Pero existen as previsións, existe a prematrícula, existe mirando o ano anterior, podemos presupoñer que tipo de matrícula vai haber, vale? E a que nos dice o sentido común é que se a aula de teatro aumenta cada ano en matrícula, este ano iba a ser igual, non iba a descender drásticamente a matrícula este ano. Terceiro punto, en palabras do propio Goberno de Ribadavia, a aula de teatro, para que funcionara como viña funcionando hasta ahora, habría que orzamentar en 30.000 euros. Vale. E os 30.000 euros parecen moitísimos cartos, eu creo que son moitísimos cartos, pero se eses 30.000 euros descontamos os 17, 18, 16, 15 que se consigan de matrículas dos alumnos, estamos ante unha cifra de entre 15, 14, 13.000 euros. 13.000 euros para un concello como Ribadavia para ofrecer un servicio co que o alumnado está contento, co que os traballadores están contentos, co que a finalidade está contenta, parécenos unha miseria. E alguén pode dicir, claro, que 13.000 euros ou 14.000 euros son moitos cartos. Eu non vou ser eu quen diga que 13.000 euros ou 15.000 euros non son moitos cartos. Son moitos cartos. Pero os cartos hai que poñeros en contexto. E digo que poñeros en contexto porque hai 10 días o Concello de Ribadavia entregoulle 17.000 euros a un grupo, a unha orquesta, por tocar 2 horas ante 200 personas. Colleron os cartos, marcháronse. Estamos falando de que a aula de teatro asenta a poboación, crea traballo de calidade, dalle cartos aos de aquí e crea prestixio na vila. Cuarto punto. Non quero estenderme moito máis, pero bueno. Cuarto punto. Dícenos, cando comentamos isto, que depois que non se poden dar os 30.000 euros porque habría que facer un contrato maior. Eso supondría que, ao mellor, a antigua directora da aula de teatro, pois igual non conseguía esa plaza. Bueno, é certo. Facendo un contrato maior de 30.000 euros, é posible que a directora non conseguira esa plaza, pero era moi posible que se conseguira. O que non era posible de ninguna maneira era que con un orzamento de 14.000 euros ou 18.000 euros con IVA, esa traballadora conseguira a súa plaza. O que conseguimos foi que non tiña esa plaza ela. Quinto e última parte. O que deducimos no noso grupo é que aquí, como se dixemos antes, hai un cambio na xestión cultural de Ribadavia. E nós aquí queremos facer, bueno, isto non é algo novo, isto xa se le ha feito en moitos sitios, non estamos descubrindo aquí nada. Temos un claro exemplo, un exemplo para nós negativo, que é a cidade de Ourense.
onde o alcalde pechou a Universidade Popular, pechou o Festival de Cine, o Teatro Universitario, e todos esses cartos que tiña gastounos en orquestas. Electoralmente pode que funcione. Pero nós queremos abrir aquí unha reflexión entre todos sobre o tipo de cultura que queremos en Ribadavia. Se queremos a cultura efímera que decía Brais, a cultura do momento de un par de horas, ou queremos cultura de calidad. E, sobre todo, pensando nunha cousa, que os gobernos, as persoas, incluso os alumnos e os profesores, estamos aquí de paso neste mundo. O que quedan son as nosas accións. Vos estades gobernando ora, mañá gobernarán outros, pasado gobernarán outros, e de vos só quedarán as vosas accións. E tendes que decidir e pensar como queres que vos recorden os ribadavienses dentro de 50 ou 100 anos. Como queres que vos recorden? Como as persoas que destruíron o teatro, como as persoas que o fortaleceron e o apoyaron. Porque, claro, é difícil ahora ao mellor tomar decisións sobre cartos, pero imaginemos que hai 50 ou 60 anos os membros da Brente dixeran que isto é moi difícil, gastamos moitos cartos, é mellor deixalo e non facer nada. Pois hoxe ao mellor non teñamos o que tenemos en Ribadavia. Temos que pensar en futuro, e nós temos clarísimo que se nós gobernáramos pensaríamos no futuro. E pensando no futuro, pois nós traemos aquí esta moción que o que pretende é sentar as bases para que a aula de teatro e o teatro en xeral non dependan do goberno de turno, que dependan de outros instrumentos, de outras institucións. Por exemplo, creemos que é fundamental para que a aula de teatro non dependa do goberno de turno que é a creación dun consello escolar, onde estén representados alumnos, alumnas, pais, nais, profesores, dirección, concello e incluso a oposición. E calquer decisión que afecte a aula de teatro ten que pasar por o consello escolar. Creemos tamén que hai que dotar orzamentariamente a aula de teatro, un orzamento serio que permita desenvolverse con calidade. Porque aquí facemos moitas veces o de vamos quitarlle orzamento a esta actividade pública para que sea de mala calidade e ao final o que se fai é que a xente non se apunta e desaparece porque dicimos que a xente non a usa. E por último queremos que se garanticen as prazas de todas as persoas que cursaron o ano pasado e todas aquelas que se queran apuntar a maiores. Moitas gracias. Moitas grazas. Quen dá para o Grupo Socialista? Ben, nada, non me vou estender moito máis porque dixo perfectamente Xurxo. Creemos que se incrementa o servicio é porque o servicio funciona e, polo tanto, costa máis, é evidente. O Goberno non quixo chegar a un acordo e había opcións, como sacar un concurso público ou facer unha oferta de emprego pública. Trátase simplemente dunha decisión política porque teñen maioría absoluta e non falaron cos grupos. O que foi o despropósito é atoparnos coa noticia da nova dirección na páxina do Concello. Iso nos pareceu que, fora de lugar, habendo a polémica que había. Tal como se invirten cartos en outras cousas, creemos que hai que apoiar a Aula Municipal de Teatro, a unha directora que foi exemplar e fixo un traballo exemplar, e a uns alumnos que fixeron medrar a aula e a cuna do teatro en Ribadavia, porque presumimos de teatro, de Mostra Internacional de Teatro, presumimos da MIT, de que somos o berce do teatro en Galicia, e logo non apoiamos a cultura, que o máis importante é a estes alumnos e alumnas que o fixeron medrar xunto coa súa directora. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Se me permiten, farei eu de portavoz do meu grupo neste punto. Ben, a verdade é que hai varias cuestións que eu quero sinalar e matizar sobre este tema. Ademais, e a primeira delas é que por parte do Goberno municipal, en todo momento, dende que chegamos ao Goberno, hubo diálogo fluído coa Aula Municipal de Teatro, se plantearon moitos problemas que habían e que vostedes coñecen, eu non quero volver a reiteralos, xa tivemos innumerables reunións nas que se falou desta cuestión, aínda outro día nas comisións informativas o falamos outra vez, explicouse nunha reunión que mantivemos con parte das persoas que están aquí hoxe no salón de plenos tamén, como foi un pouco todo o proceso de chegar a tomar esta decisión. E nós, primeira premisa, estábamos contentos co funcionamento da aula de teatro? Sí. Sí que estábamos contentos. E máis, eu creo que vostedes recordan que a aula municipal de teatro inicia a súa andadura no ano 2019 coa chegada deste goberno ao goberno municipal. Aí é cando se inicia e é o primeiro curso da aula municipal de teatro. Evidentemente, do mesmo xeito que estábamos contentos co funcionamento da aula,
tamén tiñamos claro, e así o habíamos comentado en numerosas ocasións desde o día que chegamos ao goberno en 2023, que a situación na que estaba a aula non era adecuada, e vostedes sábeno, por diferentes razóns. Primeiro, dicen que a aula foi medrando en orzamento e en gasto ao longo destes anos. Eso non é certo. Medrou en gasto, pero non medraba en orzamento, non tiña un correlato orzamentario. Eso provocou os desequilibrios que implicaron que se fose acumulando unha débeda. E, ademais, por poñer un exemplo, nos chegamos ao goberno en xuño de 2023 e no mes de setembro xa hai que levar unha modificación de crédito a pleno de 10.000 euros para poder facer fronte a débedas e a facturas da aula que eran precisamente consecuencia de que había medrado o gasto, pero non había medrado o orzamento. Vale, que son cuestións que eu creo, xa digo, xa o explicamos en varias ocasións. Se o orzamento municipal ten que cubrir ou contemplar a totalidade do gasto da aula. Esa é a única maneira de que non se produzan desaxustes a hora de pagar as facturas. É unha cuestión. Segunda cuestión, estamos a falar dunha prestación dun servizo, porque cando se dice conseguir a plaza tal, parece un proceso laboral. Isto non é unha cuestión laboral, Isto é a relación contractual que existe entre a aula municipal de teatro e, neste caso, Rosa, que era anterior directora, é un contrato de prestación de servicios. Eu tamén o aclarei eso na reunión que tivemos con alumnado da aula e con Rosa, e isto fomoslo falando ao longo de moitísimas reunións durante todo o curso. Que cal era a nosa intención? Intentar evitar os problemas que estaban xurdindo, axustando a aula municipal de teatro ao orzamento do Concello. E iso foi, estuvemos buscando diferentes solucións para poder chegar a ese punto. E nós sempre quixemos e mantivemos que o funcionamento da aula nos parecía correcto e que nos gustaba o traballo que estaba a desenvolver a directora. Por eso, en todo momento tamén intentamos e buscamos a fórmula de que a directora continuase. E así o propuxemos e o trasladamos. Que ocorre? Nun momento dado, si existe ou non existe un acordo entre o plantexamento que fai o Concello, que é nos vamos a dotar a aula municipal de teatro con este orzamento, que isto se plantea na última reunión que mantemos, que é a final de curso, e se comenta, nos vamos a plantear a aula municipal de teatro con este orzamento, un orzamento de 18.000 euros, e isto vaise facer porque entendemos que é o orzamento que o Concello pode asumir para a aula municipal de teatro, e do mesmo xeito tamén nos posibilita a ferramenta de facer a contratación de xeito directo, co cual, nese caso, poderíamos garantizar a continuidade da dirección. E iso foi como se plantexou e como se lle formulou a proposta. Evidentemente é lexítimo que a proposta non encaixe co punto de vista da dirección. Eso é perfectamente lexítimo. Nos entendemos que, si o modelo de aula que plantea a anterior dirección da aula é un modelo que non se pode axustar baixo ningún concepto ao orzamento que se presenta por parte do Concello, pois claro, aí temos un problema. Temos un problema e aí nós temos que tomar unha decisión. E evidentemente falábase antes de honestidade e demais. Eu creo que honestidade absoluta ao longo de todo este proceso e tamén agora mesmo. Nós temos que tomar unha decisión, que somos goberno municipal. Díxeno tanto outro día nas comisións, díxeno na reunión que tivemos outro día. Evidentemente somos conscientes de que tomar decisións conleva asumir as consecuencias e as responsabilidades derivadas das decisións. Pero nós, como goberno municipal, temos que tomar unha decisión. E cal era a nosa premisa fundamental? A continuidade do servizo, a continuidade da prestación do servizo á cidadanía. É dicir, que Ribadavia continúe tendo un aula municipal de teatro que se creou no ano 2019. E esa foi a nosa premisa e a premisa sobre a cal actuamos. Unha vez que non é posible acadar un acordo coa anterior dirección, nos, lóxicamente, se queremos garantizar a continuidade e existencia dunha aula municipal de teatro, temos que traballar en buscar solucións para que a inicio de curso os veciños teñan en marcha unha aula municipal de teatro na que poden matricularse, porque se non huberamos feito eso, agora mesmo o debate que estaríamos dando nesta sala sería que por inacción do goberno non hai aula municipal de teatro, a veciñanza de Ribadavia queda sin o servicio. Non. Nos, xa digo, a nosa responsabilidade e, evidentemente, temos que asumir as consecuencias das nosas decisións,
porque eso conleva a gobernar, asumir as consecuencias das decisións, pero nos temos que decidir. E que decidimos? Garantizarlle o servizo á cidadanía, garantizalo do modo que nos entendemos que o podemos garantizar. E esa foi a nosa maneira de actuar en todo momento. Por lo tanto, eu creo que nesta cuestión, e xa digo, é un tema que ao longo de todo este tempo tivemos múltiples reunións durante o curso coa dirección da aula, tivemos múltiples reunións en diferentes momentos, bueno, a reunión tamén co alumnado e demais, e sempre explicamos o mesmo. Sempre explicamos, temos coherencia absoluta en este tema, sempre explicamos e plantexamos o mesmo. O Concello ten unhas posibilidades que nos entendemos que son os recursos que se deben destinar á aula. Evidentemente pode haber, eu non digo que non poida haber outros modelos, que non se poida apostar por dotar a aula con moitísimos máis cartos. Claro que sí, non digo que non o nego. Pero nós, como goberno municipal, temos que tomar unha decisión do que nós queremos facer. Por eso digo que hai que, pero é que, a ver, se fala como que nós non queremos ser honestos, que escondemos... Non, nós temos moi clara cal é a nosa proposta. E tuvémola dende o minuto 1. E a nosa proposta é continuidade da aula municipal de teatro, axustada ao que nos entendemos que debe ser a aula municipal de teatro e, ademais, solventando un problema económico xerado coa aula e solventando tamén un problema xurídico que existía, que vostedes o saben, coa propia aula municipal de teatro, que era que se estaba prestando un servizo cun contrato nunha situación de fraude de lei, que xa o comentamos en diferentes ocasións tamén. Polo tanto, pois, eu, pola miña parte, de momento nada máis, pero creo que a nosa posición foi moi clara en todo momento, e nós, como goberno, o que temos que facer é garantizar o servizo á cidadanía, e iso é o que vamos a facer. Moitas grazas. Ribeiro en Común. Sí, evidentemente... Véxome na obriga de aclarar un par de cuestións. E na realidade, o LUS tivemos comisións informativas e na realidade estamos replicando as intervencións de aquel día casi como un diálogo de sordos, por desgraza, non? Cando na realidade deberíamos estar aquí para ir cedendo uns e outros e chegar a un punto en común. Pero vexo que non vai a ser o caso. Aclaro porque ás veces as verdades a medias na realidade son dobres mentiras. En primeiro lugar, si é certo o orzamento e os gastos que iba acumulando unha escola, que iba medrando en alumnado e que iba medrando en calidade e que iba medrando en accións e intervencións, evidentemente iba aumentando, sí. Pero que aquí isto era coñecedor todos os grupos da situación. E aquí todos dixemos que estábamos encantados que isto fora así. E aquí, en eleccións, porque isto, cando pasan as cousas son en eleccións, todo o mundo dixemos que íbamos a apoiar a aula de teatro. E íbamos a decir que isto iba a ser a capital, Atenas se iba a quedar corta a Atenas clásica ao lado de Ribadavia. E a realidade agora é que estamos chorando uns miles de euros que para o Concello de Ribadavia non é nada. Esta é a realidade. Esta é a realidade. E a realidade é que a Deputación na que vostede, señor alcalde, é vicepresidente e está na Xunta de Goberno, lle deu e colaborou algo que está moi ben e me sorprendeu que non se publicitara, que é que axuda ao Concello de Ribadavia a sustentar o conservatorio. Eu me pregunto, por que non axuda tampouco a Ribadavia tamén a aumentar o nivel? Estaría ben, Eu creo que estaría ben, é unha proposta que eu lle fago quizás para o futuro, xa vexo que agora non foi posible. Entón, cando nos pedimos honestidade e o pedimos en comisións e volvín a pedir agora, me refiero a isto. Só dixo unha cousa que me pareceu xusta nas comisións e que eu pensaba que os iba a decir aquí. Eu apuntei porque me sorprendeu estar de acordo con vostede, que era: é unha decisión do goberno que a aula está ben dotada con 18.000 euros. É unha afirmación que vostede debería decir desde o minuto 1 e non introducir diferentes elementos na ecuación para ver se xenera moito ruído, moita confusión e as excusas dan a cara por vostede. A realidade é que vostede prefire destinar diñeiro a outras cousas e deixar a aula con 18.000 euros. Esa é a realidade. O dixo en comisións. Non sei se pedín que constaren ata naquel momento, pero foi así, creo que estábamos todos e todas de testemunhas. Entón, este é a realidade do asunto.
E o que lle está pedindo este alumnado e o que lle estamos pedindo aos grupos é que rectifique. E eu creo, francamente, os políticos, cando rectifican, poden ser criticados pola oposición, pero que neste caso a oposición o está pedindo. Non vai a ser criticado. E eu creo que a poboación vai a decir, bueno, temos un alcalde que é honesto e que ademais sabe rectificar cando o pobo lle pide. Eu creo que isto sería o lóxico. E non quero ser asesor seu, que sei que non lle fai falta, pero creo que sería o xusto tamén a nivel cos seus votantes. Insisto, cos seus votantes, que os votantes se registran unha data, non son permanentes. Aquí estamos de paso, e creo que desde logo, creo que hai marxe de maniobra para rectificar. Eu insisto, pediría, aproveitando que hai xente aquí, eu non sei, e xa que estamos falando demasiado, tamén porque a ocasión o merece, non sei se hai alguén no público e o alcalde ten a ben de darlle a voz a alguén do público, a propia Rosa ou alguén, creo que sería oportuno facer unha intervención e que a propia público participara se o alcalde así o estima. Grazas. Unha cousa, podemos intervir todos depois que interveña o público? Para que eles poñan fin? Millor, non? Aquí hai un regulamento orgánico de funcionamento das sesións que regula a participación do público nas sesións plenarias. Un regulamento de participación cidadá aprobado creo que por unanimidade, ademais, deste plenario. E aí claramente di que as intervencións do público se poden facer no turno de rogos e preguntas, sempre cando se pida con 4 días de antelación, se plantee por escrito o rogo ou a pregunta, se plantee por escrito o rogo ou a pregunta que se quere formular con un máximo de 5 rogos ou preguntas e un rogo ou pregunta por persona. Entón, se temos un regulamento orgánico, teremos que respetar o regulamento orgánico que ten este pleno. Por lo tanto, eu creo que non procede agora mesmo que haya ninguna intervención. Señor alcalde, como peticionario da cuestión, creo que debe recordar que cando en outras ocasións aquí houve público, aquí se falou non só a feira, sino tamén os veciños de Archabolas. Evidentemente, é certo que vostede di, hai un regulamento e todos queremos respetalo, pero creo que se hai vocación e vontade de que se fale, creo que a xente somos todos vos veciños, independentemente das diferencias que aquí poidamos manifestar, creo que non perxudica a ninguén, se ademais todos os grupos estamos a favor. Creo que se debería ser máis flexible coa interpretación. Grazas. Moi ben, pois, como falaba antes de rectificar, en este caso vou a collerme as súas palabras, vou a rectificar e que fale un representante, unha vez que rematen os grupos, que fale un representante do público. Agradezco yo, alcalde. Benegá. Vale. Vale, entón moi breve, porque é máis interesante o que poida aportar do público que o que poida aportar eu. Pero simplemente matizar que, a ver, César, deches moitísimas voltas, estuveches casi 4 ou 5 minutos falando para decir que o Concello non quere gastar 13.000 euros na aula de teatro, basicamente. Porque aquí está facendo unha trampa, que nos corrixa o secretario, se pode ser un matiz técnico solo. Creo que, non sei se o público distingue entre o que son as tasas e os impostos. Eu creo que tú que de os precios públicos, efectivamente, para que nos entendamos, os impostos é aquilo que pagamos e o goberno, o que nos recauda, pode gastar no que lle dé a gana. Pero as tasas, como é o caso do que pagan os alumnos do teatro, eses cartos son de obligado gasto no servicio por o que están pagando. É dicir, se alguén vai á piscina e paga 3 euros, eses 3 euros teñen que ser por gasto da piscina. E se un alumno da aula de teatro paga 15 ou 20 ou 30 que sea, eses cartos teñen que ser para gastar na aula de teatro, cousa que falamos de regulamento e de seguir o regulamento correcto, aquí non se fixo neste Concello. Non quero abrir moito máis temas deste, porque sabemos que todo é certo, porque podíamos votar, votando unha conta moi rápida, o ano pasado a aula de teatro deu 30.000 euros de gastos. Se os alumnos aportan 17.000 euros e hai unha modificación orzamentaria de 12.000 euros, eu non son moito de números, pero eso dá 29.000 euros, hasta 30 faltan 1.000. Se ainda se deben 15.000 euros ou os que se deban a Rosa, a directora, onde están os cartos que faltan aquí? En que se utilizaron os 17.000 euros que aportaron os alumnos e alumnas á aula de teatro? Non, iso hai que respondelo, se queremos. Eu esa é unha pregunta que fago. Bueno, non quero entrar en debate porque creo que ratifícome que a Rosa seguramente aporte moita máis información que a min. Non sei se podo dicir algo. Podo comentar? Sí. Bueno, está claro que
cando esta xente que pertencen á aula de teatro, alumnos, nais, directora e moita xente que vexo por aquí, está aquí, será por algo. Dende logo, nós non nos incitamos a vir, ou incitámonos, non. Pero o que fixemos é algo que realmente tivemos a obrigación de facer, case, porque xo dixo o compañeiro, nos remitimos un escrito ao Concello o 5 de agosto para reunirnos con todos os grupos que estamos implicados e coa xente implicada tamén. E a nós todavía non se nos contestou. Eso non vos parece tamén unha falta de consideración a unha persoa que tamén está facendo aquí o seu traballo? Porque podían decirnos, pois tal día non podo, para outro. Eso é un fallo grande que vostedes tamén cometen agora que teñen a súa maioría, obviarnos os grupos da oposición. Cando convén, ven que veñen, bueno, hai que tal. Entonces, non, eso non se pode facer. Eu recollín exactamente, porque esta é a folla das comisións, o que vostede dixo sobre a aula de teatro. Problema económico na aula de teatro. Adquiriuse unha débeda bastante grande coa docente. Plantexouse axustar a aula e non foi posible chegar a un acordo. E, ante todo, garantizar o servicio á cidadanía. Pero que tipo de servizo se está garantizando con isto? Que tipo? Porque ata agora tiñamos 11 aulas. Agora creo que vai reducirse a 7. Eso vai ser unha cousa que o servicio vai se ver minguado. O mellor queda xente fora. O proceso que se fixo coa docente constanos, e se pode falar ela, que creo que o solicitou por escrito, pero igual fixeron como a nós, non lle contestaron. Verdade? Igual non lle contestaron como a nós. Non estou equivocada, creo que non, pero despois falará a xente o dirá, e non é arremeter contra o goberno sin ter razón, porque nós sí que falamos coa xente, nós falamos coa docente, falamos coa xente implicada, e con nós non falou ninguén, porque sei que houve unha reunión con eles e se lle explicaron as cousas, non sei se se convenceron, porque aquí a xente non debe estar moi convencida cando están aquí, que non están, o que lle digo, incitados por nós. Se alguén o incitei a vir, por favor que levante a mau, se alguén se ve así. E despois, o que decimos, eu creo que houve un proceso no que vostedes se viron e hasta o final non realmente recoñeceron que o que non podían era afrontar o que se estaba facendo, que era desarrollar unha aula de teatro decente, con cada vez máis alumnos, con cada vez máis actividades, cunha obra de teatro que chegou ao final na Casa da Cultura cun cheo apoteósico que eu nunca vira tanta xente na Casa da Cultura cunha obra que os sigo felicitando, os felicitei no seu día. Entonces, cunha persoa que é de Ribadavia, que fai o seu traballo en Ribadavia e para Ribadavia. Para min é un craso error que ustedes están cometendo, pero como xa tomaron a súa decisión por a súa conta, sin contar tamén con nós temos que manifestar o noso enfado. E creo que a xente que está aquí tamén. Grazas. Nada, moi breve. E aclarar que, como dixo na súa intervención, que medrou o gasto non o orzamento, eu aclaro que aquí nadie falou de que medrara o orzamento, senón que dicen que o gasto se incrementou porque a aula funciona, eso dicen. Se non hai partida ou é limitada, por que non ampliou nos seus orzamentos? Pregúntome, se todo está tan ben e todo quedou tan ben, que fai está toda a xente aquí? Simplemente tomar unha decisión política porque ten maioría e lle está a dar as costas a esta xente e, por as súas palabras, vexo que pouco lle importa. Envolver con palabras e panada, o proceso de contratación foi un despropósito e unha falta de respeto en medio de toda esta problemática. Nada máis. Ben, moitas grazas. Pois agora si quere intervir un representante do público, como habíamos acordado. Quen vai ser o representante ou a representante? No, Rosa, respecto á petición por rexistro, tes resposta, que é a resposta do que falábamos antes do regulamento. Pois está registrada co rexistro saído 24 de setembro de 2024. Entendo que por correo certificado. Eso non é...
Eso non é culpa nosa, a resposta enviouse. Bueno, primeiro de todo... sí, aí está. Bueno, primeiro de todo, moitas grazas á xente que se atopa hoxe aquí, porque sempre é moi positivo que os cidadáns e as cidadáns pois queiramos saber o que pasa no noso pueblo, non? Gracias tamén por esta, César, por rectificar e poder eu falar, non? Eu xa, como ti dixeches, falamos moito, todo o ano pasado, tivemos moitas reunións, eu a verdade é que nun primer momento si pensei que había certa vontade, de verdade, certa valoración o que se estaba facendo, certo cariño o logrado, gracias a todos os partidos, porque realmente pasamos por todos e sempre houve un apoio máximo por parte de todo o mundo, eu non podo dicir o contrario. O que pasa, o que sí que é certo, que o tempo tamén coloca as cousas. E o diálogo sí que foi fluido, pero a situación actual di que foi unilateral. Como ti dixeches, se propuxo algo, logo se falou de outras opcións, pero hoxe, co paso dos meses, vexo que realmente, pola vosa parte, se defendeu o contrato menor dende o primeiro momento, que eu me neguei dende o primeiro momento tamén, e que se volveu a él. Cando? E foi así, o 27 de febreiro tivemos a nosa última reunión. Digo última porque nesa reunión, ás 10 da mañá, aí, co xestor, e digo nome Paco Bouzas, porque el pode ratificar todo o que digo, chegamos ao acordo, polo menos o compromiso, César, ti chegaches o compromiso de que a aula iba a sair a concurso público e falouse dun orzamento de 23.000 euros. Tanto Paco Bouzas como eu dixemos que eso era un orzamento un pouco baixo, tendo en conta que eu tiña que constituirme como ASL con todos os gastos que eso implica e para poder asalariarme. E logo dar a actividade que agora mesmo ten a aula co profesorado externo, cos monográficos, coas clases de corpo vocal, co técnico para as mostras, etc. Pero dixéchenos que sairía a concurso, cun pliego, Paco Bouzas dixo nos sentaremos, estudiaremos as condicións e veremos se pode afrontar presentarse a ese concurso. E iso pasou. Pasaron os meses. Eu estaba esperando a que saíra ese concurso para estudiar se a miña situación me permitía presentarme. De repente, temos que falar, se me cita unha reunión o 29 de xullo deste ano e se me ofrece un contrato menor de 18.000 euros. Se a vos o dixen na reunión das persoas que viñeron, aquel día reunión contigo, César, se vos atopades o xeito de que eu, sen poder ser autónoma xamais, porque sabedes esa situación, se eu, con 18.000 euros, podo ter unhas condicións laborais dignas por convenio, xa non entramos porque eu non cobro por caché. Todo o que puxen sobre a mesa era por convenio. Se vos atopades unha fórmula para que eu manteña a 11 ou a 12 grupos, o profesorado externo, o corpo vocal, as mostras fin de curso, co técnico, todo o que é a actividade actual da aula, eu firmo. Pero explicádeme vos como facelo, porque eu descoñezo a fórmula, realmente descoñezo a fórmula. Entonces,
a mí o máis grave de todo isto, porque eu nunca fixen tantos números da miña vida, e cando fixen o comunicado en xullo, que penso que fun bastante conciliadora, porque, como ti ben dixeches, a disposición sempre foi boa, sempre tivemos boas palabras, amabilidade, pero cando eu vin que tras ser eu, penso que bastante honesta, pasou o que se referiu Xurxo, que antes de tergiversar determinadas cousas e todo contentos que estabades, o parecer nas terrazas non era tanto, cousas que eu me enterei por primeira vez así, eso, despois do meu compromiso coa aula, todos estes anos que o fixen de corazón e o volvería a facer, penso que non entendo. Non entendo que se trate así as persoas, primeiro, a un servizo que creo que demostrou tanto, e non falo de min, sino o compromiso de tantos pais, nais, nenos e nenas, e como ao final eles a fixeron posible. E vemos que foron eles e elas, pais, nais, alumnos e alumnas, os que maiormente o fixeron posible coas súas tasas. Eu non coñezo de terminoloxía. Nunca fixen tantos números, porque eu non daba crédito. Digo, estarei eu tola. O primeiro ano está aquí. Fixen 3 copias, por se hai problema, para sacar datos, como xa andan as miñas facturas por aí, que ao parecer se poden levar no bolsillo, enseñar nos bares, pois eu fixen copias para que as teñades aquí, ben explicadas, todo, ano por ano. Salvo, evidentemente, eu non levo as contas aquí, o mellor hai algunha, evidentemente, matizacións, é dicir, non son cifras exactas, probablemente, pero podedes matizalas públicamente se queredes. Aquí están. Entón, que o máis grave de todo isto? Eu teño que dicir, primeiro, que se utilice a profesora da aula para xustificar unha decisión. O máis honesto paréceme pois o que se di. Agora mesmo o Concello pode destinar a aula a isto e xa está. Como dixen en xullo, non teño máis que dicir. É que non tiña máis que dicir. Ahora, se me empeza a utilizar para xustificar unha decisión deste tipo despois da miña implicación e da miña entrega estes anos, a min eso dóeme e teño que sair a defenderme. Entón, a miña defensa, digo, igual que un exconcelleiro foi a tesorería, sacou as facturas, eu as imprimín desde o meu ordenador e as teño aquí por se alguén quere leválas tamén no bolsillo ou enseñalas por aí ou lelas na casa. Porque isto é unha cousa. E a segunda cousa que me parece moi grave é facerlle creer a un pueblo, sabendo a situación que ten a cultura no noso país, que algo como que estaban tendo é algo que non se pode soster, cando son eles e elas as que maiormente a estaban sostendo. Estamoslle facendo creer a xente que non se poden permitir o servicio que tiñan cando eles e elas o estaban pagando. E cando a miña disposición era total a seguir. Se puxeron moitas opcións sobre a mesa. Eu esperaba o concurso público, que foi o compromiso que se chegou o 27 de febreiro. Entón, se non se fai un concurso público é inviable. É dicir, a min, que se me diga, Rosa, estamos moi contentos contigo, mira, ofrecémoste isto porque así podelo facer ti directamente, así podes ter ti continuidade, non pode vir outra persoa. Sabedes, xa yo dixen a Noelia cando estaba ela, que a aula de teatro, eu digo ben alto, non é o meu chiringuito. Eu nunca iba a poñer por diante garantir o meu posto de traballo para disminuir o servizo o que se chegou. Entón, o que pido, por favor, o que ti dicías, César, eu agradezo moitísimo, que se sexa, eso, con honestidade, hai 18.000 euros, perfecto, moitas sortes que veñan, xa o dixen en xullo, pero, por favor, que non se me utilice, vale, como se fixo, e aparte non de xeito público, senón dese xeito que uno non ten marxe para defenderse, que é o máis grave de todo, é tan dificilmente denunciable, vale, e que non se faga creer a xente algo que non é certo. E quen queira ver se é certo ou non, o ten aquí, o ten en tesorería. E non teño máis que dicir, eu vos desexo toda a sorte do mundo, non teño nada en contra das persoas que ven, sempre lle dixen os alumnos e as alumnas que se animen sempre a ir ao teatro, porque a cultura debe de estar por riba destas cerrazóns, porque de verdade, para mí,
vendo isto, digo, é que o vexo tan fácil, é que non o entendo, non o podo entender como algo que está feito, que levou tanto tempo facer, se tira así pola borda. E non digo porque quen veña por infravalorar a quen veña, ni moito menos, nin moito menos. O digo porque as transicións non se poden facer así. É dicir, a persoas que levan vindo á aula, os 74 alumnos que hai, o que teñen, eso dixen nas primeiras reunións, que a transición fose suave, se eu non iba a estar, que saíran as prescripcións nas mesmas datas, que poidera ter unha continuidade, porque os cambios moi bruscos, pois, de repente pode ser que a xente non se apunte, ou ver un cambio brusco, un corte, ou cousas así. Eu sempre estiven a favor, de verdade. Entón, non entendín, e todavía hoxe o respeto, pero cústame entender que algo que camiñaba case solo se faga ese corte tan aséptico, tan frío e tan despiadado, cunhas razóns que eu non sei, eu estou aberta a que mo expliquedes, porque eu sei, e aquí está, eu nada máis que desexaros moita sorte, pero que, por favor, eu non son responsable de que a aula non siga, nin moito menos o apoio das persoas que levan sostendo a aula tantos anos. Eso quero que quede constancia, que conste en acta e nada máis. Moitas gracias e sinto robar o tempo ás outras persoas. Bueno, moi ben, por rematado o turno de intervencións, simplemente facer uso a miña intervención de peche de xeito moi breve, e eu quedome co último que decía Rosa. Eu creo que, xa che digo, e díxeno antes, e así o manteño, porque creo que a miña atitude foi impecable en todo momento, e en ningún momento creo que fixera nada que poida facer sentir ofendido ou molesto a ninguén. Eso é a miña impresión, e teño clarísimo. Teño clarísimo, e evidentemente, como así o teño, e falaba antes de honestidade, e díxeno antes na miña anterior intervención, e o reitero, e é perfectamente lexítimo, cando hai posturas diferentes sobre unha mesma cuestión, non existe un acordo, pois nós temos que garantizar o servicio, e foi a nosa opción, e así o defendín, e así o digo, e é o que nos defendemos. Evidentemente, pois, como dixen antes tamén, é a nosa decisión, lóxicamente ten a súa responsabilidade e terá as súas consecuencias, pero nós temos que facer o noso traballo, que para eso nos puxeron aquí os veciños e veciñas. Entonces nós vamos a facer o noso traballo como entendemos que temos que facelo, que eso tamén forma parte da honestidade dun político, ser fiel ás conviccións que entende que ten que defender, que en definitiva son que os nosos veciños teñan servizos de calidade dentro do que nos podemos ofrecer, e esa é o noso punto de partida e a nosa premisa. Por lo tanto, rematados estes dous puntos, vamos a proceder a votación separada das dúas mocións, como corresponde. En primeiro lugar, votamos a moción de Ribeiro en Común, que era que estaba registrada en primeiro lugar. Votos a favor, votos en contra, queda rexeitada. E votamos... No, 6-5, queda rexeitada. E ahora, en segundo lugar, a moción do BNG, para cal pido votos a favor, 5 votos a favor, votos en contra, 6, queda rexeitada, polo tanto. Pasamos ao punto 7º na orde do día, que é a moción de Ribeiro en Común para que o Concello consiga a rehabilitación da Ponte de San Francisco. Señor secretario, por favor. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte ditame.
A Comisión Especial de Contas, na súa sesión de data 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte ditame: que o Concello de Ribadavia demande a Xunta a rehabilitación da ponte de San Francisco, que o Concello de Ribadavia demande a colaboración da Deputación neste proxecto. Sometida a votación a proposta, tense o seguinte resultado: votos a prol, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego. Resérvanse para pleno os membros do PSOE e Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Queda para Ribeiro en Común. Ben, bueno, creo que a todos nos vai costar retomar a normalidade do pleno despois das intervencións que escoitamos, nomeadamente da anterior directora da Escola Municipal de Teatro. Ben, por desgraza non hubo rectificación do goberno. Evidentemente, creo que é un erro. Como xa dixen, reiterar o agradecemento a toda a xente que estivo aquí defendendo a súa posición, moi educadamente, por certo, de maneira cívica. Reiterar o agradecemento a Rosa Puga pola súa intervención e tamén pola súa capacidade de diálogo, que unha vez fixo gala dela. A moción que Ribeiro en Común hoxe trae aquí arredor da ponte de San Francisco evidentemente ven a colación despois da intervención que se fixo para unha campaña publicitaria, buscando un momento propicio, pero sobre todo porque levamos moitos anos facendo fincapé en que esa ponte necesita que a súa titular, que é a Xunta de Galicia, a Consellería de Infraestructuras, faga unha rehabilitación importante. Non só un lavado, como unha mellora da imaxe, que é o que se pretendeu facer na anterior legislatura sin conseguilo, pero sí unha mellora estrutural e profunda. Estamos a falar dunha ponte histórica, pero dunha ponte tamén que é unha infraestructura básica na comunicación, non só no noso municipio, sino na comarca. E, evidentemente, o dixemos fai un ano, aproximadamente, cando a anterior conselleira de Infraestructuras veu a Arnoia pasando por Ribadavia, porque está obligada a pasar por Ribadavia, e seguramente pasou por esa ponte e foi a Arnoia a prometer un investimento millonario á ponte da Foz. Entón, nos creemos que si hai promesas para investimentos en pontes que sustentan bastantes menos tráfico que esa de San Francisco, creemos que a de San Francisco tamén merece a atención da súa titular da Xunta de Galicia. Por eso volvemos a reivindicar esta cuestión. Creo que está moi ben presumir de ponte, creo que está moi ben facer unha campaña publicitaria para Ribadavia, pero o dixen en público e o reitero, creo que o máis importante non é facer promoción de Ribadavia. Ribadavia xa é moi coñecida, xa o coñece todo o mundo, está maravillada todo o mundo con Ribadavia e, sin embargo, o que fai falta é mantemento, mellora do que xa hai, e esta ponte de San Francisco é unha máis. Grazas. Grazas. Quenda para o BNG. Hostia. Eso que solo vou facer unha referencia a que o título da nosa moción, por un aula de teatro de calidade ao servizo de cultura e ciudadanía, non sei por que ustedes votan que non, porque non pedíamos nada extraordinario, podíase aprobar tranquilamente, pero bueno, en fin. O que demanda esta moción, que a Xunta axude na rehabilitación e que a Deputación tamén colabore neste proxecto desta ponte, que, efectivamente, non está escoitando. Claro. Si este é o respeto que hai ao pleno municipal, yo alucino. Bueno, a ver, claro. Non é. O meu compañeiro foi ao baño, non foi a sacar fotos. Bueno, entón... Que pasou? Sí,
que estaba dicindo que efectivamente é un monumento do que a maioría dos ribadavienses presumimos, porque é unha ponte moi bonita. As fotografías que se sacan de aí tamén están en todas, cando se fala de Ribadavia, esa visión que hai desde a ponte do casco vello é fermosísima. Nós tamén pedimos no seu día que se fixera algún tipo de limpeza da excesiva masa arbórea que hai, se pode, que a veces tamén agora xa casi tapa moito a visión. E tamén reivindico, unha vez máis, que xo teño reivindicado moitas veces, que hai vida máis alá desa ponte de San Francisco. Precisamente na rúa que se chama San Francisco hai vida, hai xente que moitas veces, ou a maioría, non chegan nin a cartelería. De feito, eu creo que lle demandei ao concelleiro, que tamén é presidente da Festa de Historia, que me sorprendera un día que pasei por ali, que xusto que tendo ali o comenzo o desfile da Festa de Historia, que non vin ningunha banderola colgada. Entonces eso, aparte de que luza para publicitar calquera outra cosa, pois que tamén se arranxe e que máis alá da ponte que hai vida. Moitas grazas. O noso voto vai ser Grazas, Quenda, para o Grupo Socialista. Sí, boas tardes a todos. Por suposto, dentro do Partido Socialista vamos a apoiar a moción de Ribeiro en Común. Lembrar que, efectivamente, insistimos tamén que é unha infraestructura moi importante aquí para Ribadavia e para a comarca do Ribeiro, sobre todo para a xente que vende en Arnoia. Aproveito este aquí ao Concello a facer a demanda de repoñer o espello que estaba en unha das farolas, que desapareceu despois do spot publicitario, exactamente este espello que tiñan para, por lo menos, controlar os coches que ven de esquerda a dereita. Entonces, por seguridade viaria, se é posible, repoñer ese espello na farola que está en frente ao supermercado que está aí na ponte. Tamén aproveitamos aquí, dende o Partido Socialista, pois tamén facer un chamamento de non só que hai que implicar unha reforma da ponte San Francisco, sino tamén que casi había que implicar no futuro, a medio plazo, pois, o medio ou longo plazo, pois unha reforma de todo o barrio de San Francisco, que non está, digamos, de inmobles que están bastante deteriorados, deshabitados. Hai que falar cos digamos, propietarios deles que utilidade teñen para o futuro. Tamén que utilidade vamos dar no futuro, digamos, os inmobles alrededores do convento de San Francisco, incluso o que está detrás da Casa Sindical, que hai dous edificios aí casi en ruínas, en que se pode aproveitar. Entón, por parte nosa, pois, vamos a apoiar e reivindicamos que é unha infraestructura moi importante, insistimos unha vez máis en repoñer o espello, e tamén, se é posible, a farola que hai subindo desde Vendaval, a primeira que hai, a mao esquerda, onde están as indicacións de Arnoia, para todos os conductores, aunque hai un espello, moitos non se dan conta, esas indicacións Arnoia, a altura de visibilidade do conductor, impiden a visibilidade cando ven a xente, digamos, os coches da mao esquerda. A mí había que dar outra utilidade, quitar esas indicacións, poñer unha farola máis para arriba ou buscar outra cosa, porque por seguridade viaria esas indicacións son un impedimento. Moitas gracias. Moitas grazas. Quenda, para o Grupo Popular. Gracias, moi breve. Imos votar a favor da moción. A verdade é que é posiblemente unha das postais máis fotografiadas de Ribadavia e, bueno, polo tanto, necesita a súa consideración e non temos inconveniente en que, polo menos, a Xunta estudie a posibilidade de facer as obras que necesite. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Quenda, para Ribeiro en Común. Ben, grazas. Bueno, perdona, Brais, non sei se vai haber unha segunda intervención, se quenda de peche. Sí, a verdad que sempre digo eu se dixéchelo ti. E la estou pensando na anterior moción, a esa realidade. Ben, agradecer, como sempre, cando se dá, que os grupos se manifesten a favor, que vayan a apoiar a moción, e tamén que o faga o goberno, pero creo que todos os grupos da oposición estarán comigo cando digo e decimos reiteradas veces que está moi ben votar a favor, pero agora o que toca é leválo a cabo e, ou polo menos, facer forza para intentar leválo a cabo.
sei que evidentemente non é só o depende do Concello, sino que a quen vai aludida normalmente, fundamentalmente, quero dicir, é a Xunta de Galicia. En todo caso, nos consideramos que esta ponte deu ser rehabilitada e mellorada pola Xunta fai anos, non foi así, agardo e lle desexo o mellor ao intento do actual goberno. Si fixera falta a colaboración da oposición, polo menos de Ribeiro en Común, á súa disposición, e un par de advertencias ou de suxestións, se así se considera. Primeiro, estou de acordo con que o barrio de San Francisco necesita darlle unha volta enteira, é certo, non basta con algunhas pequenas melloras que se levan feito tanto o anterior goberno como a propia Xunta que arranxou o tellado do convento. Necesita algo máis, necesita máis vida e evidentemente o primeiro é que o Concello cumpla os seus obxectivos, as infraestructuras. Hai un matiz máis que quero facer. As árbores, eu sei que hai moitos veciños que demandan e que lles gusta a postal de recién feita obra dos anos 90, principio do 2000, debo ser máis ou menos, cando se fixo esa obra, antes do 2003, en definitiva, estaban sin árbores. E as árbores medraron porque se plantaron algunhas e porque é un entorno natural que sempre tivo árbores. Entón, quedarse coa foto de despois dunha obra, como é obvio non había árbores porque se acaba de facer a obra, iso non é bo. Non é un ámbito tampouco urbano, non é un paseo de Magaluz, vale? É un Magaluz, Marbella, para que se entenda. Magaluz, sí, Magaluz a veces hai. O que quero decir é que é un ámbito dunha vila, sí, pero un ámbito fluvial, dun río que querémoslo con vida, e as árbores axudan a que esa vida. Eu estou, pode estar de acordo, que se fagan podas de coidar as árbores, unha, para que estean saneadas, e dúas, e me gustaría que constaren ata esta petición de que non se cortaran as árbores. Sei que hai veciños que me criticarán polo que vou decir, pero eu creo que, por moito que o digan os veciños, a veces, eu creo que unha cousa é podar, estou de acordo que está excesivamente mesta a natureza, e hai que un pouco recortar, e as podas ademais son boas para a árbore porque tamén se reforza, melloras a luminosidade das casas, a do paseo, eso todo está moi ben. Pero outra cousa é cortar, talar, e quero advertir unha cousa, aí entre outros árbores e outras especies hai un tilo que eu creo que debería estar protegido. Entonces, eu creo que as administracións é totalmente compatible mellorar un pouco a infraestructura, mellorar a infraestructura profundamente e manter a natureza. E unha outra petición que non vai nesta moción, pero que aproveito, porque me chamou a atención no comezo da legislatura, que a estrada da Rúa Progreso, que atravesa Ribadavia e vai ata San Pallo, no comezo da legislatura foi pintada pola Xunta, que é a súa titular, aínda que pase polo centro da vila e titular a Xunta, e, sin embargo, non foi nin bacheada, nin foi mellorada. Creo que esa estrada tocalle, xa fai anos que o levamos demandando. No anterior goberno tamén se lle demandou a Xunta nunha reunión coa AXI, e pasan os anos, non sei se esa foi unha das promesas que os grupos fixeron ou o grupo de goberno fixo, non o sei. En todo caso, se a promesa ou non, creo que de xustiza facelo. A Xunta pintou unha estrada deteriorada, creo que desde o noso punto de vista mal feito, e creo que evidentemente se se traslada esta petición desta moción aprobada, que ademais parece que vai ser por unanimidade, o xusto sería ademais que esa estrada tamén fora mellorada. Dentro de un ano recordaremos o que fixo o goberno por que esta ponte fora arranxada. Se o conseguiu, diremos públicamente e agradecerémolo, e se non o recordaremos e o volveremos traer aquí. Grazas. Moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade.
Pasamos ao seguinte punto, que é o número 9, moción para que Xunta e Concello lle den unha solución. Esta é conxunta de Ribeiro en Común e BNG, para que Xunta e Concello lle den unha solución ás familias excluídas da Galiña Azul de Ribadavia. Señor secretario, por favor. A Comisión de Política Social, na súa sesión de data 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte ditame: instar a Xunta a aumentar de maneira urxente o número de plazas na Galiña Azul, tomar medidas inmediatas para evitar que familias de Ribadavia queden sen plaza, solicitar que a Xunta recupere impulso ao anteproxecto presentado para a nova Galiña Azul no edificio do antigo Colexio de Alameda, solicitar que a Xunta teña en consideración as reivindicacións das traballadoras do Consorcio Galego de Benestar, e en concreto as traballadoras da Escola Infantil Galiña Azul de Ribadavia. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para pleno PSOE e Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para Ribeiro en Común ou BNG? Pois non sei se, para aforrar tempo, non sei se o BNG quere presentar a moción e eu fago unha segunda réplica para, eu creo que a mí dame igual. A ver, eu penso que nas comisións que a presentamos, moi ben, o título mellor ahora, claro, porque nos decimos que a Xunta e Concello lle dean a solución ás familias excluídas. Bueno, o goberno dirá, xa lla demos, pero claro, nós tamén estamos traballando, pero bueno, quero decir que cando se presentou a moción tampouco nós tiñamos todavía nin a orden do día nin o que iba a presentársenos. E por que presentamos a moción? Pois efectivamente, porque xa se dixo antes, entonces volver a redundar 50 veces no mesmo, pois tamén non é moi acaído, sobre todo para non facer demasiado extenso xa o pleno, porque xa nos preocupáramos, verdad, os grupos de preguntar por esta cuestión, de saber se algún neno iba a quedar fora, e de que non queríamos que, efectivamente, ningún neno quede fora. Por que? Porque as familias que non atopen aquí unha plaza, pois, teránse que ver obrigadas ao mellor a ir a outro concello. Entón, se lle podemos ofrecer dende aquí, o normal é que non se marchen. Tampouco nos parece xusto, e o decíamos, como ahora se está pedindo a desafectación deste edificio e a aprobación para o cambio urbanístico, a que todos os grupos que estamos aquí votamos a favor, verdade? Votamos a favor porque creemos que así o hai que facer para que así se solucione o tema. Que vai pasar, señor alcalde? Que vai pasar? Que nós, como votamos a favor deste punto, imos estar moi pendentes, e tamén lle vamos a exixir e vamos a estar encima de que eso se faga o antes posible, vale? Porque para eso facilitamos co noso voto de que eso se faga. Que vai ser a solución? Non o sei. Nos acordámonos, e volvo a recalcar, que cando se fixo a desafectación do edificio da Alameda foi coa promesa de que aí se iba a facer o novo edificio da Galiña Azul, cun orzamento, efectivamente, que se viñera e que tamén desapareceu o edificio, e que é unha verdadeira pena. Eu o que digo, parece que sempre decimos o mesmo e non se nos fai nada de caso, porque está totalmente abandonado, estáse caendo a trozos, estáse utilizando de almacenaje, e cando hai votacións para poñer as mesas, que dentro de pouco xa non se poderá poñer como colexio electoral, estáse utilizando, pero dentro de pouco, como non haxa arranxos ni nada, pois caeráselle encima aos que ali estén. Entón, todo o que pedimos aquí é uns acordos que creo que se poden cumplir. Agora xa instar a Xunta a un aumento de número de prazas, bueno, xa vai aí tomar medidas inmediatas, e seguimos dicindo que isto chega tarde, porque en agosto todos sabemos que a maioría das cousas están pechadas, incluídas, claro, os organismos que teñen as competencias. Entonces, xa se sabía con anterioridade que isto iba a ocurrir e que iban a quedar nenos fora, nos o único que lle pedíamos é que houberan tomado cartas no asunto antes, e non que agora nos estén dicindo que a partir de xaneiro, no mellor dos casos, pois nos darán unha solución. Isto é o que pedíamos. Bueno, non sei se agora Brais que diga el tamén o que queira. Sí, moi breve, moi breve.
é certo que foi presentada a moción con a intención de buscar solución inmediata, pero tamén duradeira e de futuro, non? De feito, o punto 1 fala de instar a Xunta, todo o Pleno e todo o Concello e todos os grupos, instar a Xunta a aumentar de maneira urxente o aumento o número de prazas da Galiña Azul e de solicitarlle a Xunta que recupere o impulso ao anteproxecto presentado que xa existe, que está no Concello de Ribadavia, para a nova Galiña Azul no edificio do antigo colexio. Tamén, evidentemente, solicitar, porque, aínda que non o parezca, siga habendo reivindicacións das traballadoras para, en concreto, as da Escola Infantil Galiña Azul de Ribadavia, sexan aceptadas estas peticións, e non é só que nazcan nenos dunha franxa de idade, sino que tamén hai boa labor por parte das profesionais cando a xente demanda ese servizo. Se fora malo, irían a outra Galiña Azul ou buscarían outra alternativa. Co cal, se as traballadoras funcionan e cumpren, a administración que quen as contrata debería tamén cumprir con estas peticións que fan. Eses 4 acordos son os que os dous grupos, BNG e Ribeiro en Común, traen ao pleno para que o resto de grupos apoie, se así o estima, e evidentemente, e o máis importante, que se traslade á Xunta, reiterarlo á Xunta despois de 2021, de decembro de 2020, tamén de 2022 e agora 2024, esta reivindicación non será por repetilo, non será por fiar, non será por reivindicalo, e ganas non nos faltan, agardo que o apoio da Xunta tampouco. Grazas. Moitas grazas. Quenda para o Grupo Socialista. Si, ben, non me vou a repetir moito, nin a estender. Temos o compromiso do alcalde de reunirnos coa conselleira e de mandar o que se prometeu fai xa casi 5 anos no Colexio de Alameda por parte da Xunta de Galicia e do Partido Popular de Ribadavia. Isto, como dicen, o sufren as familias e o vivimos os que gobernamos, é responsabilidade, como non, da Xunta. Estamos de acordo coas mocións e creemos que a solución do PAI é unha improvisación, e a necesidade é real e sucede cada ano de matrícula. Se máis, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Grupo Popular. Simplemente decir que imos absternos, porque xa debatimos, como sabedes, no anterior punto, comentouse que a solución xa estaba en marcha, esperar que chegue canto antes, e, polo tanto, o noso voto vai ser a abstención, posto que estamos totalmente de acordo co espírito, digamos, xeral da moción, que é darlle unha solución a estas familias. Nada máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Quenda de peche, se queren pechar os grupos. Nada, non teña pensado decir moito máis porque creo que xa está tanto por a parte de Ribeiro en Común como por a parte do BNG ben explicado o que solicitamos e o que pedimos. Agradecer a que nos poida apoiar ou incluso a abstención do grupo de goberno. Pensamos e seguimos pensando que os servizos que poida ofrecer un concello é do máis importante, por iso hai que afianzalos e conservalos, porque xa sabemos que non é doado, pero para a xente que queira vivir aquí e que queira estar aquí, dende logo, é moi importante a educación dos seus fillos e, como sempre decimos, ter un traballo, ter unha vivenda. O sea, para sentar a poboación tamén temos que ter isto. Entonces, moitas grazas a todos por apoiarnos. Moi ben, moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra non hai. Abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a moción. Pasamos ao punto 10º, que é moción para que a Xunta manteña o actual canon aos concellos adscritos a Sogama e instaure un sistema de reciclaxe e reutilización. A Comisión de Servizos Municipais, na súa sesión de data 23 de setembro de 2024, adoptou o seguinte dictamen: que o Concello de Ribadavia demande a Xunta que paralice a anunciada suba do canon que os concellos
galegos pan a Sogama e que redundará na suba aos veciños e veciñas. Que o Concello de Ribadavia inste a Xunta a adoptar medidas encamiñadas a un novo sistema de tratamento de residuos basado na reciclarse, reducción, reutilización e reeducación frente ao costoso e antiecolóxico sistema Sogama. Solicitar a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e Afegam para determinar as condicións do canon para o ano 2025 e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galicia. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista Galego, resérvanse para o pleno os membros de PSOE e Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Quenda para o grupo propoñente, os grupos propoñentes. Gracias. Votastes que sí e a abstención nestas dúas últimas, que era mellor nas outras dúas anteriores. Equivocastes, pero bueno. Sogama, vale. Vamos facer un exercicio ahora de memoria histórica, porque eu era pequeniño aínda, bueno, non tan pequeniño, pero era pequeno, cando aquí en Carballeda de Avia se quería facer un parque medioambiental, que non era como Sogama, ni moito menos, pero queríase facer algo moito mellor que Sogama, ainda quemaron, nos opinión tamén, pero acórdome que moitos dos que ahora están gobernando aquí en Ribadavia dese partido, pois encabezaban as manifestacións moi eufóricos, dicindo que iso que era un desastre medioambiental, e ainda sendo moito mellor que Sogama. E esta xente, que hoxe milita no Partido Popular, naquele que militaba no Partido Popular, decía que ese modelo que era un modelo desfasado, que había que cambiarlo, que era equivocado, que eso de queimar basura como una basura, que era un desastre. Bueno, pois isto foi aí uns 20 anos ou así, non sei en que ano foi iso máis ou menos. Pois a Xunta de Galicia hoxe en día sigue con o mesmo modelo que había hai 20 anos de xestión de residuos, que queimalos e enterralos. E iso que provoca? Pois que haxe sancións da Unión Europea por fazer eso. Sancións que por irresponsabilidade da Xunta vamos pagar aos cidadáns. Eu imagino que agora o argumentario oficial do Partido Popular vai ser dicir que é culpa de Pedro Sánchez. Estou convencido. Creo que podíamos inaugurar aquí neste Concello de cada vez que se oiga a palabra Pedro Sánchez vemos un chupito. Porque vai ser así, casi seguro. A culpa é do Estado, porque nos mete unha multa, cando a Alemania non ten esta multa, esta sanción, etc. O caso é que aquí hai unha sanción que nos meten aos cidadáns de forma indirecta porque a Xunta non faz cosas que ten que facer. Entón, nós aquí o que pedimos é moi claro, que instar a Xunta para que non suba, para que non repercuta nos cidadáns esta responsabilidade suba, que ela saque dos orzamentos de onde poida para pagar este coste do canon, e, sobre todo, o que nos parece máis importante, que instar a Xunta a cambiar o modelo de tratamento de residuos sólidos urbanos. Iso é importantísimo para nós, dunha vez por todas que se faga. Depois sigo comentando máis. Gracias. Ben, si, Xurxo, de feito, a Xunta xa o dixo. Fai 15 días, aproximadamente, en sede parlamentaria, o presidente da Xunta xa lle botou a culpa ao Estado, ao goberno do Estado, mellor dito, de que esta subida era por culpa deles. Cando é unha absoluta mentira. Como ti moi ben dis, é un incumprimento de varias normativas europeas o que leva a esta situación. E é máis, é froito do que ti xa dixeches, que non se fixo ninguna das medidas que a normativa europea decía. Pero o culmen xa da demagoxia foi cando dixo, tamén en sede parlamentaria nesa mesma intervención, que a Xunta iba a comprometerse a pagar a subida que o Estado facía, a Xunta pagaba o 40%, cando non é real. A subida faina Sogama, que é un ente autónomo, pero un ente dependente da Consellería de Medio Ambiente, que é a mesma Consellería que en 2022 só executou o menos do 20% dos fondos europeos. Menos do 20%, que podían ir destinados, evidentemente, a implementar un outro modelo ou a collerse a algunhas das normativas europeas que estaban reclamando un cambio de modelo. Pero non se fixo iso, nin se xestionou ben os recursos europeos, nin desde 2009 que goberna o Partido Popular se apostou por un cambio ou unha corrección ou unha mellora do modelo Sogama. Insisto, Sogama que é quen na realidade sube os prezos.
E unha vez máis, o Partido Popular en campaña di unha cousa e, cando toca xestionar, a realidade é ben distinta. Acabámoslo de ver agora na moción que cando votaron en contra dun acordo coa aula de teatro, coa aula municipal de teatro. Acabámoslo de ver. En campaña di unha cousa e cando tocan goberno fan outra. Non é a primeira subida que vai a perxudicar co Partido Popular no goberno aos cidadáns. Non sei se a vos, me imagino que sí, a todo o mundo, eu creo, a xente, algúns usuarios, cando os grupos dixemos no seu día, todos, aos da oposición me refiro, nos queixamos da subida en servicios sociais e no servicio de asistencia no fogar, pois moi pouca xente ao mellor se deu conta da mensaxe que nos lanzábamos como grupos despois dese pleno, pero que agora están vendo que, claro, lle pasa de 6 a 12 euros, agora. Entón, agora sí están subindo, vendo a subida e vendo que os grupos anunciábamos un problema e os grupos non temos a maioría do povo para evitar estas subidas. Pois isto é exactamente o mesmo. A subida, agora, nos podemos decir, traer esta moción, o PP bloqueará coa súa maioría absoluta e, evidentemente, dedicará os esforzos e diñeiro público a TVG, a xornais comprados, comprando ya a editorial con diñeiro público, para decir que es unha subida de Pedro Sánchez e que Sogama non tiene nada que ver. E que el Concello, cando veña un veciño donde o alcalde a reclamar, oye, César, pero como é que me subides esta tasa do lixo o 60%? Non, bueno, eso é culpa de Pedro Sánchez. O dirá dentro do despacho, porque en público non o pode decir. Ou o pode decir como Alfonso Rueda, pero estaría mentindo. Entonces, claro, cando cheguen os problemas á xente o mellor resulta que se dará conta que o mellor as maiorías absolutas pois a veces traen absolutos problemas. E lle traen, por desgracia, a maioría da poboación ou a poboación que menos o merece, francamente, porque en democracia tamén hai que ser corresponsables dos votos. E, desde logo, eu non estou moi contento, evidentemente, como demócrata, respeto profundamente o voto dos galegos, por riba de todo son galego, pero creo que desde 2009, porfiando en darlle maioría absoluta ao PP, creo que é un erro, creo que os cambios democráticos, a alternancia no poder, sempre bo para a administración, e incluso para o cidadán. E se se demoran demasiado eses cambios, ao final acaban caíndo, pero creo que non son bons. Bueno, esta é a miña apreciación. En todo caso, esta é unha subida que lle vai perxudicar aos de sempre, que son os de abaixo, pódese disfrazar con moitas excusas, moitas mentiras, pero a realidade é que cando veñan coa tasa do lixo aquí os veciños, as queixas van a ser monumentais e evidentemente teremos que volver a unirnos os grupos da oposición, como eu creo que esta visión de cooperación e de participación en conxunto para cousas puntuais hai que mantela no tempo, porque veñen tempos de explicarlle moito á xente, facer moita pedagogía social e unidade dos grupos, polo menos de esquerda, frente a esta forma de xestionar que eu creo que é perxudicial para o povo, tamén para os que votan a PP. Grazas. Sí, moitas gracias. Xurxo, cando te referías de pequeno, te referías á idade, non á estatura, non? Sí, perfectamente. Bueno, dentro do Partido Socialista reclamamos a Rueda que a Xunta asuma o 100% da súbida do canon de Sogama para que a súa mala xestión non apaguen as economías familiares co encarecemento do recibo do lixo. A subida do canon de Sogama ven provocada polo imposto que establece Europa ao considerar que o seu sistema de tratamento de residuos é o máis nocivo dende o punto de vista medioambiental e de eficiencia, tras a reducción e a reciclaxe. O imposto grava a incineración e o depósito en vertedoiro, que deberían ser as últimas opcións na xerarquía de xestión de residuos e que son as que usa Sogama de forma prioritaria.
Tras as presións do propio Grupo Parlamentario Socialista e a través de mocións que resistamos nos plenos municipais onde temos representación, Rueda viuse obrigado a anunciar que a Xunta asumiría a subida, pero di que só do 60%, o que rexeitamos porque consideramos delirante que avance que vai asumir só unha parte da subida dun canon que el mismo recada e que é provocada pola súa neglixente xestión. Hai que lembrar que no ano 2014 o PP subiu o canon de Sogama un 33,5%, o que provocou un gran rexeitamento nos concellos e a FEGAM. Posteriormente, e coa proximidade electoral, a Xunta aprobou no ano 2019 unha bonificación do 10% do canon de Sogama con fin de incentivar aos concellos para que impulsasen mellores políticas de xestión dos seus residuos e intentaron retirada no 2023 con moita polémica. Ante presión social e política cambiaron esta bonificación por unha do 15% para incentivar a recollida orgánica. Este verán, a pesar da oposición do PSDG e da FEGAM, a Xunta e Sogama anunciaron a supresión da bonificación do 15%, o incremento do canon este ano e para o 2025 co conseguinte aumento dos recibos do lixo. Coa supresión da bonificación castigan aos concellos que durante estes anos si fixeron os deberes e cumpriron os compromisos medioambientais, xa que impoñen un canon único e incrementado para todos sen ter en conta e sen diferenciar os que están a cumprir e avanzar cara a unha xestión máis sostible e os que non. Hai que lembrar que as subidas serán o seguinte. Este ano o canon pasaría de 66 euros a tonelada a 78 euros e para o ano 2025 de 66 euros a 108. Como di Brais, o PP da Xunta culpa a Pedro Sánchez e a Lei de Residuos do ano 2022. Pero a realidade é que España tivo que adaptar a lei á Directiva Europea do ano 2018, que antes se citaba e que grava fórmulas de xestión de residuos que non son recomendables medioambientais e que xa se aplican na maioría dos países europeos. Non esquezamos, ademais, que Sogama é unha entidade semipública, Xunta un 51% e Naturgy, antiga Fenosa, 49%. E, polo tanto, sen ánimo de lucro. Dado que a Xunta é a accionista maioritaria de Sogama e recada o imposto, se recada a sí mesma. Para os socialistas galegos é claro que a Xunta mira polos intereses particulares de Naturgy, xa que a Xunta recupera as perdas coa recaudación do imposto, pero non mira polos intereses dos e das galegas. A nosa postura é que pedimos a Rueda que asuma o 100% da subida do canon e que cambie de forma consensuada coa FEGAM o modelo de xestión de Sogama para evitar que cada ano sexa maior o gravame. Grupo Popular. Gracias. Non mires para mí, é que son unha rebelde, non vou a ler o argumentario que nos mandan e nada, simplemente que, bueno, que de momento imos a votar en contra, nada máis. Grazas. Pois nada, era previsible, porque xa votarades que non a que presentáramos aí atrás. Imagino que os vosos votantes non pagan impostos, nin cousa desas. Había algún momento que tiñedes os que representades a ciudadanía da pé, a real, a que vos para por a rúa e vos daba conta os vosos problemas, os que vos votan a vos, os que votan ao PP por vos, nomeadamente por esas caras de aí, que votan porque son amigos vosos, porque confían en vos, no, claro, efectivamente, non por Rueda, algún día tiñedes que poñervos de parte deses votantes, é dicir, nós, ainda que somos do PP, que é legítimo, está ben, nós creemos que esta é unha medida injusta e vamos votar en contra do noso partido porque é injusto. Eu, que ao mellor son un pouco máis rebelde que a ti, cantas veces hasta me manifestei en contra do bloque. Cantas veces. E cantas veces non votei ao bloque. Non sei se vos algunha vez non votastes ao Partido Popular. Bueno, tú debe ser seguro que algunha vez non votaste ao Partido Popular. Eso é segurísimo. Pero o resto non sei eu. Pero eso, que pensade nos vosos votantes, con xente normal e corriente, xente do común, xente normal e corriente, eso, que vai sufrir coa subida de impuestos que impón o goberno. Mesmo lle diría o PSOE e a min mesmo me diría, se o noso partido fai algo que consideramos que é erróneo, podemos rebelarnos contra ele que non pasa absolutamente nada, non te van a expulsar do partido, ni moito menos, porque vos sodes que conseguides os votos, ademais. Se ganan na Xunta, gracias a xente como a vos. Que sodes que...
Efectivamente. Pois eso, que é unha pena que votedes en contra e nada, pois... Moi breve, fago propias as palabras de Xurxo, e unha última reflexión. Os grupos, cando traemos unha moción conxunta ou por separado, perdemos tempo, non é certo que se fan rápido porque xa levamos moitos anos facéndoas, pero perdemos tempo e nos preocupa a situación. Eu creo que está ben que todos queremos irnos, eu o primeiro, non son honesto. Pero estaría ben que houbera algo de debate, non decir que vamos a votar en contra, porque é un pouco, sei que non é a vosa intención, de verdad, pero é un pouco irrespetuoso cos grupos que propoñemos e traemos. Estou seguro que cando lle cheguen as facturas, esta subida suba, se efectúe en 2025, e cando os veciños empecen a desfilar a despacho da alcaldía a preguntar a que se debe esta subida, estou seguro que despois sí vades a gastar moita saliva e vades a copiar o argumentario que vos manda o partido porque non vos vai a quedar outra. E diredes que a culpa é de Pedro Sánchez, del anterior goberno de coalición ou del cha-cha-cha, seguro. Pero a realidade é que a subida a facedes vos, levades desde 2009 xestionando este país e, francamente, eu estou moi descontento e agardo que as próximas eleccións o povo tamén. Grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. 5 votos a favor, votos en contra. 6. Queda, polo tanto, rexeitada a moción. Pasamos agora ao punto número 11, que é o de mocións de urxencia. Entendo que non hai ninguna moción de urxencia. Bueno, foi un erro. Punto 12, rogos e preguntas. Empezamos, vamos a facer as cousas ben, que se se fai rápido, pois non hai ningún problema. Rogos e preguntas, Ribeiro en Común. Ben, moi rápido. Primeiro, a ponte da Veronza. Pasou o verán, antes do verán aquí se dixeron algunhas afirmacións que despois hubo que rectificar quen as dixo e seguimos esperando que se arranxe, se nos convocou os grupos, algúns grupos asistimos e fixemos propostas, creo que fomos conciliadores, creo que fomos dialogantes, poderíamos non ter ido e fomos, e, sin embargo, ninguna das nosas peticións, ninguna das nosas achegas se tivo a ben. Sigue parada, insisto, unha vez máis, votando mau do relatorio de excusas e demais cousas, a realidade é que siga aí. E desde o noso punto de vista, e este é un rogo, creo que se deben deixar de excusas e comezar a gobernar, porque xa levan máis dun ano no goberno e creo que hai cousas que son bastante máis fáciles de facer. Hubo críticas pola reforma que se iba a plantear, creo que se vai a rectificar, si se rectifica, que é o que falamos naquela comisión. Eu creo que non hai ningún inconvinte para que se acabe e se dé por pechado esa rehabilitación. Preguntei nas comisións se o goberno sabía ou podía preguntar por que faltou o servizo de pediatría o 22 de agosto en Ribadavia. Non sei se poderon, non trasladastes. Vale, pois creo, a reitero, porque creo que os que usamos ese servicio e non só as nosas familias e a xente que nos quere ben queren saber por que queres acudir ao pediatra no teu pobo e non podes. Despois de que Ribadavia fora excluída unha vez máis do investimento millonario de Xunta e Deputación ao goberno do Partido Popular de Ribadavia, donde Rueda e o presidente da Diputación, compañeiro seu alcalde, anuncian un investimento millonario para residencias de maiores da provincia, 14 millóns de euros. Ribadavia está excluída. Facemos o rogo de que, sea nesta ou noutra, o Concello de Ribadavia e o alcalde que exerza a presidencia da Fundación Asilo faga todo o que poida e retome todas as xestións que hai que facer para que a nosa residencia de maiores goce
dunha axuda análoga que van a recibir esas anunciadas ou, evidentemente, a coparticipación de moitas. Nomeadamente porque a fundación, inda que sea unha fundación privada de interese público, e evidentemente ten o Concello de Ribadavia por detrás, esta é a realidade. Polo tanto, ese aval debería ser suficiente como para que Deputación e Xunta fixeran un investimento e colaboraran na mesma forma. Nos nunca pedimos ser máis que outros concellos e outras sociedades, pero desde logo a min e a Ribeiro en Común nos molesta moito que traten a Ribadavia como menos. E por último, reiterar pequenas obras que hai que facer e que, sin embargo, están causando para o noso ver as cousas un gran incordio, como é, por exemplo, o arranxo do forno na Rúa dos Fornos, que leva máis dun ano pechado, e outras cousas melloras que xa continuaremos para non estendernos máis. Grazas. Bueno, pois eu vou facer 2 rogos e despois preguntas, vale? Para que se me pode responder o alcalde. Os rogos son que vai pasar coa obra de Ventosela, a que estaba proxectada porque primeiro faltaba unha cousa, despois non chegaban os cartos, se vai a facer ou se quedou xa olvidada. E tamén xa preguntamos sempre por Presigueiro, pero parécenos que xa sabemos que hai conflitos cos veciños, pero os veciños tamén teñen que entender que aquí tamén hai unha presidencia desa fundación e uns representantes do Concello, que somos unha persoa de cada partido. Entonces, incluso se pediron unha reunión co xerente, que nunca chegou, que fan un pouco tamén o que lle sale así o que lle dá a gana. Non sei se saben de algunha ampliación que se pede ao de restaurante ou non saben de nada. Vale, pois esos son rogos. Despois, preguntas. Non se pediu unha ampliación de... Non, vale. Claro, que como non temos ninguna explicación do que está pasando ni nada, a ver se arranxan os veciños ou se poñen de acordo en algo. Porque para algunhas cousas sabemos que se puxeron de acordo. Despois, penso que hai contemplado un obradoiro de emprego para 20 alumnos do territorio Avia Miño. Vai ser para solo Ribadavia, para outros concellos, e cando empezaría. Voulle dicir así todo xunto, despois se quere, así creo que acabamos antes. Tamén vin que había unha subvención de 56.000 euros para suministro e reforma de biblioteca. En que vai consistir? Os paneles que se puxeron, que son isto de micropaisaxes do Concello, non? Eso tamén hai unha subvención ou foi aportada parte do Concello, algunha consellería? Despois xa me resposta. Son bonitos, pero bueno, supoño que están postos con permiso, con todas consecuencias, porque son bonitos, verdad que son bonitos. Despois, estáse pagando xa algunha alugueira a DIF por a parte de arriba da estación que se comprometera para arranxo de albergue? E despois, en canto a dirección da MIT, se deu algún paso ou se van a dar, porque, se mal non recordo, creo que estaba contemplado que hoxe asistira o anterior director, parece ser que se lle cambiou a data, entonces queremos saber se hai algún paso dado para eso, que é outro petate, aunque vostedes non o pensen. E por último, se contemplou ou está previsto algo sobre o posto de traballo que desgraciadamente a persona falecida deixa no Concello como arquitecta. Moitísimas grazas. Moi ben, moitas grazas. Tomamos nota dos rogos, decirlle que o de Ventosela evidentemente se vai a facer a obra, teño por seguro. E eu, se non hai novidade, supoño que no ano que ven se acometerá esa obra. Vale, estamos pendientes de asinar novamente o convenio. Sí, é que os gobernos é o que ten que son a 4 anos, xa yo dixen moitísimas veces aquí, non nos queiran valorar por 1 ano e medio, fagan o balance cando rematemos o mandato, que moitos compromisos se cumplen a máis dun ano. Bueno, esa é a súa percepción, nos creemos que vai a ser un balance positivo, pero bueno, cuestión de perspectivas.
Ben, obradoiro de emprego, sí, obradoiro de emprego, como ben di, está concedido, con dous concellos. É que, claro, eu estas cuestións entendo que vostedes que miran a documentación, as actas da Xunta de Goberno, as actas da Xunta de Goberno son públicas e eu creo que vostedes teñen acceso a elas. Pero está, cando se solicita subvención do obradoiro, hubo que facer un acordo de unión de concellos para solicitalo, con Carballeda de Avia, con Castrelo de Miño, quero dicir, son cuestións que eu entendía que vostedes xa sabían, pero disculpen, bueno, pensei, deino por feito e quizás equivoqueime en isto. E para empezar, o 1 de decembro como máximo, é a data límite para empezar o obradoiro, vale? No, bueno, sí, actuará para o ano, pero empeza o 1 de decembro. Suministro e reforma da biblioteca. Pois teñen todo o proxecto e toda a documentación a súa disposición. É un convenio que se asinou coa Xunta de Galicia para facer un contrato de reforma da biblioteca que ten dous lotes diferenciados. Un lote de suministros, de mobiliario novo para a biblioteca, vais a renovar todo o mobiliario, colocando mobiliario acorde a bibliotecas, como calquera outra biblioteca, os típicos muebles estos que se utilizan para forrar espacio e guardar libros, abrir, facer diferentes espacios. E despois leva un lote de obra, que é unha obra pequena, que son 12.000 euros, se non recordo mal, de obra, e o resto en suministro. Foi xa adxudicado o contrato, non foi adxudicado, abrironse os sobres, perdón, está en proceso de adxudicación, abrironse os sobres, pero aínda non foi adxudicado definitivamente, e nada, pois unha vez adxudicado se levará a cabo a obra, pero xa digo, todo, non teñen a memoria sobre a que se asinou o convenio e as actuacións que se van a levar a cabo, teñen a súa disposición, podella facer chegar secretario interventor ou eu mesmo, se queren, fagolla chegar por correo electrónico, non teño ningún problema. Micropaisaxes, pois sí, é a subvención da Xunta e esta estaba financiado 100%, o Concello de Ribadavia non pon nada, vale? Aluguer pola estación de momento non empezamos aínda a pagar porque tampouco se produciu a entrega de chaves e non é por razóns imputables a DIF ni moito menos, en este caso por diferentes circunstancias, meteuse o verán polo medio e demais e non se fixo acto de entrega de chaves, pero tampouco evidentemente se empezou a pagar o aluguer, vale? O 27. Eso igual o deixamos xa un pouquiño máis adiante. Dirección da MIT, que decía que é un bo petate, claro que sí, e un petate que, como outros moitos, teremos que asumir. Porque esa é a responsabilidade de gobernar, que temos que asumir. E entonces, pois, en todo momento estáse falando con Roberto. De feito, eu quero, e así o falei con el, que el forme parte activa no proceso de transición. E o proceso vai a ser evidentemente un concurso público, elaboraremos, nomearás unha comisión de valoración que sexa profesional, non que sexa política, e teremos que acudir a profesionais de reconocido prestixio de outras entidades como CDG, asociacións de xestores ou cuestións deste tipo, pero todo vai estar de algún xeito tamén guiado pola opinión de Roberto, porque nos entendemos que é unha opinión fundada e solvente, pois para de alguna maneira colaborar co proceso que temos que levar en marcha, que é un proceso moi importante, que é urxente, porque claro, hai que facelo canto antes, e que no que xa estamos traballando, que de feito aínda falei con Roberto estes días, e estamos mirando unha serie de documentación de bases de procesos similares para intentar, pois, pero será un concurso por proxectos, valoraremos proxectos. Eso entendemos que é o fundamental nas reunións que tiven con Roberto de facer un concurso dese tipo, un concurso público aberto, pero no que se valoren proxectos por unha comisión independente e de reconocido prestixio. E por último, o posto de traballo de arquitecta, pois é unha cuestión que aínda non decidimos, pero evidentemente aínda tuvemos hoxe unha reunión coa unha mesa de negociación da RPT do Concello, que se todo vai ben debería aprobarse neste ano. E claro, a ver se o mellor xa aproveitamos este proceso para tomar unha decisión de como modificar a constitución da oficina e se non, pois se tomaría a posteriori, que foi algo que nos pillou un pouco co pé cambiado, que non contábamos e non temos agora mesmo unha idea clara do que vamos a facer ao respecto desta cuestión. Vale.
Grazas. Grupo Socialista. Non? Moi ben, pois sen máis, agradecéndolles a todos o seu traballo, levantamos a sesión.